As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas e benvidos a unha nova conversa da Lobeira. Agardo que esta infinitamente máis lexible cada semana pasada. Antes de presentar ao noso invitado, que xa estades vendo como se chama, porque o pon aí neses letrericos chulis que temos aí na mesma cor de Twitch, vouvos dicir só dúas cousas. Grazas, infinitas milleiros de grazas a Breixo Pido Papas pola suscripción. Xa temos unha suscripción en setembro, cuidao Miguel Fieiro, que imos aí, xa temos unha. Outra cousa, para a semana que ven falaremos con alguén, aínda non está confirmada a persoa, pero falaremos con alguén da plataforma contra o parque eólico Pena do Corvo de Monfero Dinón, vale? Que me parece moi interesante falar con esa xente que nos conte por que Dinón e como vai o tema dos eólicos. Aparte teño un colega que sabe de eólicos mil e vai me pasar material para facer comparativas de emisión de ruido, de medidas e de todo. Dito isto, Dios, temos oito suscriptor, Dot Gamer P. Moitas grazas pola suscripción. Dito isto, pasamos a falar, a coñecer a Carlos Callón, que é filólogo e pérdome xa. Eu a partir de filólogo xa me perdía. Pero leva no activismo pola lingua dende os 17 anos, cousa que me avergonza persoalmente, porque son do mesmo ano que él. Eu levo só 4, Carlos. Son un rookie aí. Moitas cousas máis. Pero primeiro de nada, a pregunta de rigor ao entrar nas conversas da Lobeira é: saben xos chícharos? Se me saben os chícharos. Pois sí que teñen un punto así de sabor. Mas, sabes, fazme a pregunta e a mí agora pareceme, non quero facer un spoiler, mas quen vise a película Ratatouille se cadra entende que a mí os chícharos, falasme do sabor dos chícharos, a ver, é verdade que teño máis textura, mas lembrome de, non sei, ben a idea de estar con miña boa Pepa debullando neles. Exacto, esa debullando neles. Home, teñen unha textura particular. Sí, son dulzós. Eu entendo que ou os queres ou os odias. É unha cousa así. Eu só odio a cebola crúa. É o único alimento así que... Pois eu ao revés, Carlos. Eu non podo coa cebola cocida. Cocida. Fritida ou asada ou tal, non teño problema. Agora, cocida é algo que a textura na boca... Xa, okay. No, así no. Pero non é por sabor, é por textura. Sí, na empanada sí que me encanta. Home, por suposto. Esa cebola parte fritida é unha maravilla. A caramelizada, así, que rica. A crua. Oye, que eu como e aquí estamos, comezando falando de comida a hora da cea, casi. Non digo nada, porque claro, ti agora mesmo estás en Lisboa, non si? Estou en Lisboa, aquí estou. Claro, e eu estou en Madrid. É dicir, sí, estamos desfasados unha hora aí. Nas dúas capitais aí dos estados. Nas dúas capitais peninsulares. Mas que ben que podemos falar, porque senón non tiñamos sí, sí, de... Como evolucionou todo. Encontramos tamén en persoa un día. Claro. Temos a mesma quinta e non coincidimos. Home, por suposto. Estamos aquí a quinta dos 78, rapaces. Exacto. Tiñamos 18 anos cando nacistes algúns de vos no 96. Ollo aí, aí o deixo. A quinta dos 78, que non o rexime dos 78. A quinta, nacido nos 78. Outra das preguntas que adoito facer, Carlos, é: praia ou montaña? Son dunha praia a tardiña. Eu non gosto desta idea. A ver, teño feito por amor, non? De que, pois, a parella quer ir á praia, pois, non vas... Non, maiores... Son máis de río. Maiores sacrificios. Ah, non, o río entendo. Malo do río son tamén os bichiños, non? Mas, no, a mí do río o que me reventa son as pedras que esbaran. Tamén. E a veces es... Claro, as grandes que esbaran están redondiñas, sí, pero as do medio entre as grandes están puntiagudas. Entón, esbara o pé e clac, e clavas o pé. Exacto. Entón, dá moita rabia. Pero, polo resto, gústame máis o río. Son máis de río. Eu son dunha praia, mas ten que ser un día de calor
Ese é meu paraíso. A miña idea de paraíso é un día de que houvese calor, estar na praia a tardiña, cando o calor vai... A última hora. Encántame meterme na auga, encántame nese momento en que chegan os paxaros, as píllaras, ver as píllaras, así. Pareceme, non sei, se existe un paraíso, é iso. É unha praia a tardiña. Dixera miña nai, na fresca. Exacto, exacto, na fresca. Na praia na fresca. E aparte aí é cando me baño con máis prazer. Non sei que se seguimos á praia, a Lucía Maseu, para pegar o baño. Entón é, chegamos á praia sobre as 7, ás 7:30 estamos no coche outra vez. Sabes? Ah. É dicir, chegamos á auga ás 7, sí, e ás 7:30, 7:30, 8:15, estamos voltando xa no coche para casa. Ah, non sei. Non me gusta, non me gustan a min as areas, nin non son. Sí, sí, eu tamén. Olla, que aquí en Portugal vexo moita xente que prefire, a ver, hai moitas praias, bueno, ti tes aí Costa Caparica, que eso é impresionante. Son incríveis, mas vexo tamén moita xente que prefire as piscinas e cada vez entendo máis tamén, porque ao final as piscinas son máis cómodas, porque efectivamente as areas ou en fin, máis boa praia. É verdade que este ano case non fun, un pouquiño. E xero outro, sais lavado, da piscina sais lavado. Sí, sais lavado. E a praia sempre quere unha ducha despois. Sí. Outra das preguntas que fago... Case todo verán alá, é pouco fun. E ás veces fun como os vellos. Pero iso ten delito, sendo de Ribeira, non irá á praia, non? Sí, e ás veces xa digo que fun como os vellos, sabes, isto de mollar os pés... O pantalón remangado e listo. Somos dos 78. Estamos a nada do bastón e a valla pa mirar as obras e dicirlle, rapaz, ese morteiro non te secará aí, vou teño un pouco máis de agua. Sí. Digo, outra, a terceira e a última pregunta destas melonares, destas moi moi tópicas, ¿no?, que se fan sempre, é aldea, e esta corrixeu-me a Pilar Ponte, a profa, aldea, vila ou cidade? Porque hai unha diferencia entre aldea e vila. Entón, aldea, vila ou cidade? Depende. Depende. Cada cousa ten o seu, penso. Penso que me é difícil de escoller iso. Pues, se tivese que vivir nunha soa... porque, claro, eu este verán estive de maravilla en Ribeira, non? Unha vila. É verdade que ás veces había turismo demais, aínda que eu tamén entendo que a xente teña, despois de todo o que levamos pasado, que a xente teña vontade de descanso, aínda que estivese todo saturado. Despois, adoro estar, por exemplo, Lisboa. Lisboa é unha cidade, non é unha cidade, o que sei, non é unha cidade tampouco tan grande, non? Ao final, o núcleo de Lisboa ten medio millón de habitantes. Xa, pois, sumamos a área metropolitana e moito máis. É unha cidade como Lisboa, parece maravillosa, nese sentido, sí, porque ten... non ten así tampouco o estrés de outras cidades maiores, ten unha vida cultural genial, mas tamén é verdade que ás veces tamén de poder descansar do barullo da cidade, ir a un sitio tranquilo, tamén é algo que, non, pois esta noite, por exemplo, non daba dormido porque estaban aí os da praza mandando música e todo isto, que eu tamén o entendo porque a xente... De novo, necesita un respiro despois de tanta... Mas, ás veces tamén necesita un respiro da cidade. Mas, ao mesmo tempo, tamén, teño que reconhecer que por un lado me molestaba e por outro lado gostaba dese barulleño. Teño que reconhecer. Ibache dicir, jo, é o que ten a idade, non ves? Vanse máis cousas. Teño que anotar máis. Como dicía Marta Veiga no podcast As Woman Explainers, dicía, nun dos capítulos falaba de que ela tamén era do 78 ou do 79, ¿no?, e falaba da xeración fantástica, ¿no?, que nin éramos xeración xe, nin éramos xeración Y, é dicir, millennial, senón que estábamos aí no medio, que éramos da xeración fantástica porque dicía que coincidía coas datas da estrea das tres películas de Star Wars, entre o 1978 e o 1983, que eu creo que é. Entón, que ela considerábase dunha xeración aparte da Xe e dos millennials, senón entre medias aí, que era a xeración fantástica. Pásache a ti. Ti moitas veces dís, que boomer son, no, que anticuado estou, e noutras dicir, pois eu non estou tan anticuado. Non, sobre todo, a ver, síntome algo afortunado, ainda que, a ver... un tamén pensa que rápido pasa o tempo, non? Isto de que veste no espello e dices,
teño 43, he visto como foi tan rápido, non? De iso é verdade. Mas depois sinto-me afortunado por dous motivos. Un, eu son da miña familia paterna, son o primeiro que pude estudar unha carreira universitaria. E da miña familia materna son o segundo, incluídos todos os primos e primas, de acordo? E iso tamén é porque houve un momento no cal era posible que familias humildes estudasen carreiras universitarias. A día de hoxe iso acontece, pero, no entanto, a situación, os prezos das matrículas son maiores, as posibilidades para acceder a moitos postos de traballo son máis complicadas, entón, iso eu sinto que a desigualdade social aumentou nestes anos. Entón, esperemos que iso se corrixa, xa falando xa en termos serios, non? Porque tamén me preocupa o futuro dos meus alumnos e das miñas alumnas. E despois, sí que vexo tamén que me sinto afortunado no sentido, a ti seguro que che pasa, de que coñecemos os dous mundos, de que nos coñecemos, temos perfeito coñecemento do que foi o mundo antes de Internet. Sí. E iso é tremendo, porque é como temos un pé no que sabemos cando éramos nenos, como nos relacionábamos, como no que nos contaban contos, a min contoume contos miña avoa, de todo isto, e ao mesmo tempo, non, agora coñecemos un mundo totalmente digital. Diferente, claro, totalmente digital, onde os relacionamentos son diferentes, onde todo mudou. E a xente nova nese sentido xa ben digitalizada, xa podemos parecerlles dinosauros por este coñecemento, mas pareceme que foi unha fortuna polo menos vivir ese mundo de transición, coñecer tamén as cousas boas e ruins que dese mundo e tamén disfrutar agora das cousas boas e tamén saborear ou recoñecer algunhas que poden ser máis ruins. Esta propio... Sí, porque digo, ti como a min lembras as dúas canles de televisión. Claro, sí. É máis, digoche máis. Na casa de miña avoa había unha tele das que cambiaban a canle por roda. Sí, sí. Ollo aí, Sí. Por roda, daballe clac, clac, clac. A tele en branco e negro e a tele a cores. E lembrome tamén, cando chegou a tele a cores en Ribeira, podíamos ver a tele portuguesa. Entón, claro, daquela ainda, por lo menos en Ribeira, estudábamos inglés moito máis tarde. Entón, eu vía a tele portuguesa e vía como os subtítulos, como se parecían tanto, como se entendía o que falaba a xente, ainda que era diferente. E eu pensaba, ah, que fácil son as linguas estranxeiras. Eu pensaba que todo era así como a portugués. Despois xa vin que, claro, que pase que non é tan estranxeiro. Que conste que tamén iso visto. Moitas veces teño pensado niso, de como pode ser que alguén nacido no 78 tivese máis oportunidades para ver as televisións portuguesas que alguén... Que os nenos de agora, sí. Exacto, porque é moito máis difícil. Digo, bueno, o fío disto que contas, como agromou no Carlos Callón neno, como agromou esas ganas, no, de traballar pola lingua, de dedicarse, de facer cousas, no, en prol da lingua? Como agromou iso? Pois... Cando era adolescente, non sei, eu si que era un rapaz galego falante como todos os da miña parroquia. Non, é que perdinche. Sí, escoitadesme agora. Non me digas. Non sei se me escoitades. Dime, agora sí, agora teñote. Agora sí, escoitadesme. Sí. Sí. A ver, non sei se foi problema daqui. Que dixía eu, pois iso foi como ao ser adolescente, eu era galego falante como a todos os rapaces e todas as rapazas da miña parroquia, castiñeiras, en Ribeira, era diglósico, non diglósico, lembremos que eu entendía que a miña lingua non servía para todo, que para as cousas de poder só se podía utilizar o castelán, eu ao ser adolescente, sobre todo cando fixen o cambio da escola primaria á escola secundaria, e do colexio de monxas onde estudaba, un colexio concertado, que era o que había na miña parroquia, para o colexio público. De repente vin no colexio público que se podía facer o ensino de outro xeito, que en moitos sentidos, porque tamén penso moitas veces, a mí só me bateron unha vez, por exemplo, na escola, que foi en segundo do ensino primario, mas lembro agresións físicas importantes nese colexio contra outros compañeiros e compañeiras, non? Que é tremendo nacer no 78 e ver esas cousas. Entón, vin por un lado outro talante na escola pública en xeral, cara ao ensino, cara a transmisión do desexo de saber. E despois vin
que utilizaban o galego con normalidade. E para mí foi, ui, de verdade se pode usar para todo. Entón, foi aí, eu que era un rapaz moi tranquiliño, moi estudioso, moi tal. Entón, eu comecei a partir daí, foi tirando dese fío como fun decatando tamén de outras cousas, non? Isto é como cando meteron na prisión durante o franquismo, o que foi un líder nacionalista, Bautista Álvarez, meteron na prisión, non sei se, fin, finais dos 50, creo que foi, e ia o seu irmán, e dixo yo a un policía que había ali el galego, home, non poden retirar de prisión, que meu irmán total, o único que fai é defender a lingua. E respondeu yo policía, por aí comezan todos. vale. Foi a partir de aí que fun o que sí, claro, vexo con frustración é que sí, levo moitos anos con moita xente, hai moitas formas de activismo, ti podrías comenzar unha forma de activismo hai 4 anos, mas seguro que levas moitos máis anos con moita, hai moitas formas de actuar, de traballar, de sementar ese amor, e todo isto. Mas vexo con frustración que aínda que se conseguiron algunhas cousas, o retroceso do idioma é moi forte, non? Vexo con frustración, con tristura, tamén sabendo que nada está escrito e que o futuro depende de todas e todos, mas foi sobre todo ese momento de mudanza, do ensino primario ao secundario, o que me moveu algo. De repente foi pouco a pouco, tamén houve cousas que... mas iso sí, en canto chegou ese amor, chegou para ficar. E aparte, síntome, sabes como me sentín nese momento? Como? Escoitadesme. Sí. Un pouco como en Matrix, que tampouco quero facer o spoiler, para que non avise. Non, porque de repente... Bueno, da primeira de Matrix podes facer todos os spoilers que queiras, que hai 20 anos dela. E dicir, polo que non habeu tivo tempo. Hai xente nova que penso que non habeu. Mas hai nese Matrix, hai esta idea de que se pasa a ter compromiso co teu entorno, coa tua lingua, coa tua cultura, pasas a decatarte de cousas que antes non te decatabas, que eran invisíveis para ti. E iso, para mí, foi moi enriquecedor. Canto desgasta ese activismo? É dicir, e faloche dende o punto en que eu xa sufrín determinado desgaste por un exceso creativo, porque eu son moi de excesos, entón non me vale con publicar un cada 15, publico un cada día, e claro, a forza de vontade, a cabeza di basta. No? Entón, canto desgasta todo isto? Porque eu vin que estiveches moitos anos de presidente da mesa, e de repente hai un cambio aí, canto raya a cabeza, dicir todo iso, non? Sí, ás veces raya moito, claro, iso é así, e despois tamén cando te decatas das, pois iso, do peso que pode ter, pois eu que sei, para a miña carreira profesional, por exemplo, non? Que, pois, puntos que perdín, ou que tiña un salario máis baixo do que podía ter, esas cousas, non? As xes vermellas ao lado da túa foto, non? Tamén, sen dúbidas, esas cousas. Mas, no entanto, iso é un consciente tamén, cando un toma determinados posicionamentos, sabe que esas cousas poden acontecer, e acontecen moitas veces, mas tamén, que sería de min se non o fixese? Quero dicir que é verdade, non, non sei se deixo tamén a pregunta que ti te podes facer, Fran, de acordo, queímanos seguir aquilo e facer aquilo que desexamos, mas canto nos queimaría non facelo. Querendo facelo, canto nos queimaría non poder facelo, sí. Isto, lembrame, é que non me lembro agora, hai un escritor estadounidense, autor do libro das ilusións, Píllasme, Carlos. Sí, pois, ese escritor... Si me falas de libros... Pois, ese escritor, despois virános o nome, di, escribir é horrible, paso moi mal. Hai noites que non consigo case dormir, teño angustia, ansiedade, escribir é o peor. Non escribir sería moito peor que iso. Claro, porque desexaría escribir e non faría, claro. Claro, entón, a veces cando sai ese desexo, implica un esforzo, unha insatisfacción, sabes que ten consecuencias, eu abraiome coa túa capacidade, porque moitas veces eu fixo unha mini carreira de youtuber moi pequeniña, mas eu non, e iso que era, durante 4 ou 5 meses fixo un vídeo a semana, e deixei. De vez en cando penso, ai, teño que retomar, ainda que cansa, se un... Cansa. Un vídeo mes, un vídeo cada 2 meses. Cansa e é moi... Si o faz constante, si queres meterlle constancia,
Claro, primeiro que tens que ter contido para sacar un vídeo a semana e despois tens que ter o tempo de gravar, o tempo de editalo, o tempo de subilo, que non é así. Ala, veña, adiós. Veña, mira, comentou Gabri Fuentes, o de que é como aquela frase de que hai peor que haxe comunistas, pois que non os houvese. Pois é boa verdade. É boa verdade. Dicíache, aproveito que fuche aí, dicíache aquí o Kenzo que si hai deberes para mañá e tamén saludábate antes que chos aquí en pantalla, no, Kenzo, estamos non falando. Non hai para mañá. Déixame ir para arriba. Oh, aquí, este. E o Sergio Monteiro 04, que hola, profe, son Sergio, teu antigo alumno. Un saúdo. Debo dicir que moitas grazas a Kenzo, de feito, a Dot Gamer, a Tiago Areis, a Gabri Fuentes, a Mati Goal e a Lobezno 3223 polo seguimento. Continuamos, Carlos. Dicías ya a Carlos, a outro Carlos, a Carlos o de Instagram en galego e Twitter en galego. Vale. Sí, dicíaslle que falabaslle de usar, e que anotei, no, usar, escoller, solicitar e mobilizar para o galego, non? E a min, escoitándote, ocurreuseme que quizáis o seguinte verbo, no, para o galego era difundir. Ou entraría ese en mobilizar, ou mellor? Sería unha parte de mobilizar ou difundilo? Sí, en usar. É verdade que implica un esforzo, non? Ás veces crear contidos, saber que tens que crear, que te animas tamén a crear eses contidos, porque senón non o faz ti, pois eses contidos non van existir. Entón, supón un esforzo adicional, que esperemos que cada vez teña maior recoñecemento. De feito, é moi bonito ver, non, que a pesar de que hai tantas noticias negativas, ver que cada vez hai máis xente que crea contidos en galego e chulísimos, non? Antes escribía aquí tamén o Gabri Fuentes, a quen non coñeço en persoa, só coñeço aí de ver nas redes sociais, e tamén, por exemplo, pois as cousas que fai el coa súa voz, pois é lindísimo, que son cousas que dan moita esperanza, non? O que ti faz coa lista dos éxitos das 50 do YouTube, sí. Claro, Prado Rúa, son cousas, quero dicir, que implican un esforzo importante por parte desas persoas, mas moitas persoas somos simplemente público pois caladiño, non, que o vemos, mas dan ánimo para pensar que iso é sen apoio institucional. Como podería ser a cousa se houvese apoio institucional e que servise de amplificación para todo ese traballo? Claro, se tivéramos as mesmas canles, falabas ya, Carlos, tamén, ¿no? Como sería se chegamos a ter as mesmas canles de difusión e a mesma forza difusora do castelán, ¿no? Para moitas cousas, ¿no? Sí, estaríamos aí. Se as institucións como, en fin, as institucións, xa así en xeral, que teña ouvidos para oír, que oía, ¿no? Pois que as institucións tivesen un apoio, que houvese unha repercusión nos medios públicos, que houvese, non, porque, por exemplo, hai moitas veces queixámonos, falo así en xeral, de que hai, ainda que hai algúns comunicadores novos e comunicadores novas que veñen cun cuidado da lingua moi importante, mas moitas veces queixámonos con razón de que hai comunicadores e comunicadoras que en fin, que non só non teñen unha boa lingua, é que non se preocupan por mellorarla, porque calquera lingua pode mellorarse. Esta pregunta tiña para máis tarde, pero vou xa facer xa, porque senón vais en mira olla. Non son eses comunicadores que só usan o galego para sair diante da cámara e despois o resto da súa vida en castelán, non serán unha cousa como un neumólogo que sae da consulta e fuma? Sí, dicía o Manuel Rivas, non, dicía, aqueles que se rían de nós, dicía el, porque reclamábamos a creación dunha radio e da televisión galega, son os que mandan agora na radio e na televisión galega, non? E, claro. Penso que xa Manuel Rivas é moi bo para dar así, para resumir as problemáticas en poquinhas palabras, sí. É verdade, non? Porque despois pode dar a sensación de que todo o mundo fala mal, e non é verdade, que eu sei que hai grandísimos comunicadores, grandísimas comunicadoras nas redes sociais que falan de maravilla, e tamén ollo que tamén hai varios e varias nos medios, mas despois hai outros casos que dis, meu Deus, como pode acontecer isto? Que lingua seria
que imaxe de lingua se transmite con iso, non? Sí. O que acontece, claro. Houve un tempo que me enfadei moitísimo porque eu era moito de escoitar o faladoiro polas mañás do Galicia por diante. E eu chegaba un momento en que me enfadaba tanto que apagaba a radio, estiveran falando do que estiveran falando, porque que non notábase a leguas que os tipos estaban ali, non sei, polo que saberían de política, pero por falar ben galego, non. Sí, igual que o presentado ese programa fala de magníficamente ben, porque fala magnífico, sí, Kiko sí. Novoa, despois outros casos, evidentemente, do falador. Claro, pero Kiko Novoa é o da parte, é o da segunda parte. Kiko Novoa empeza as 10 Claro, Kiko Novoa empeza as 10 e a Kiko Novoa ti notaslle que fala galego de cotío. Uh-huh. Pero os contertulios, os que iban na primeira parte de 6 a 10, pues, Dios mío, que era un sufrimento. Sí, é unha cousa terrible, que ningún país serio permitiría unha cousa así. Ou non sei que aconteceu co programa de Luis Piedrahíta. Eu gosto moito de Luis Piedrahíta, que faime rir moito con esas frases, mas claro, eu penso que tamén él se vai asumir presentar un programa na televisión galega, ten que estudar galego. Como, que imaxe dá? Ou é que o castelán é un idioma serio que hai que estudar e hai que aprender e o galego non? Por que ese motivo? O galego ten que cuidarse igual que calquera outra lingua, non? Entón, que ese tipo de cousas acontezan no ano 2020, 2021, é algo que nos chama a reflexión. E tamén, ollo, que tamén por ser o lado positivo, de que se as cousas fosen un poquinho diferentes, a lingua iría moito mellor para diferente, para ben. Moito mellor. Dixe aquí o Tiugo 2006, grande, profe. Grande. Mira unha cousa. Ao fío disto, dicían al da o lado, hai anos nun espectáculo seu que anda polo YouTube tamén, dicían que nesta peza que facían elas falando dos pronomes, no, colocando os pronomes e toda a pesca, dicían, sendo conscientes de que o galego vai morrer, no, dicían así, non estou poñendo, dicían, sendo conscientes de que o galego vai morrer, deixemos polo menos que morra falando o ben. No, entón, fixemos esta peza para explicarvos como se poñen os pronomes e tal. Realmente o galego vai morrer, Carlos? Era a pregunta. O galego vai morrer? Ten máis risco de morrer o planeta que morrer a lingua galega. Oxalá evitemos as dúas cousas, polo ben de todos e de... Era ben. Porque é verdade que o galego perde falantes, iso é evidente, que é a lingua do Estado que perde falantes, mentre o castelán non ten ningún problema, está magnífico que non o teña, e o vasco recupera falantes nas xeracións novas, o catalán recupera falantes nas xeracións novas, o propio aranés encontrase nunha situación, a ver, non é un dialecto do occitano con pequeniño, non é a nivel cuantitativo, mas o galego perde falantes dunha xeración a outra, iso é así. Mas, no entanto, tamén é verdade que hai neofalantes, que a inmensa maioría da poboación ama o galego, iso é moi importante, non mesmo? Unha persoa pode falar unha lingua ou outra por moitos motivos, mas non hai unha actitude de odio maioritario. É verdade que hai grupos pequenos, minoritarios na sociedade, que odian o galego, iso é verdade, uh-huh. Mas son moi minoritarios, moito. Entón, se ese amor ten unha forma de canalizarse, iso pode mudar, non? Entón, iso é moi, moi importante. E tamén pensemos que leva a xente dicindo que vai morrer o galego, desde hai moito tempo, mas o galego é como... Leva casi tanto tempo dicindo a xente que vai morrer o galego como que vai chegar o ave a Galicia. Morreron antes, moitos dos que o dicían, non? En realidad o galego pasa como neses filmes de serie B, non? Que o dan por morto, dano por morte, ao final... Non, do fondo da tumba sai unha man vitoriosa, pois... pasa, quero dicir, ollo, hai motivos para estar preocupados e preocupadas, sen dúbida, mas tamén hai motivos para a esperanza. E ademais unha cousa que eu entendo a dor emocional daquelas familias, por exemplo, que educan os seus fillos e as súas fillas en galego e que non conseguen que os seus fillos e as súas fillas falen galego nin na casa. Iso provoca unha dor emocional importante, non? Porque nin que nin os teus fillos poidas transmitirlle a tua lingua porque non tens as garantías para iso, pois é algo doloroso, sí. E que os poderes públicos deberían corrixir. Mas
tendo iso a nivel emocional, tamén a nivel racional, repara que o galego e as persoas galegas somos como calquera fillo de viciño. Non temos nada particular que non teña unha persoa de Lisboa, de Barcelona, de Buenos Aires. Entón, o mesmo tipo de políticas que se fan en calquera sitio, para a nivel social ou a nivel de recuperación de cultural e lingüística ou a nivel de dinamización cultural, pódese facer no noso país. E se se fixese, os resultados serían outros. Iso é así de simple. Non é nada místico. Se, por exemplo, se a día de hoxe se deixa de prohibir que as matemáticas se impartan en galego, pois a cousa muda. Se se fai un programa para que non despidan a ninguén para falar por falar en galego, como segue pasando, a situación muda. Se, por exemplo, a música galega, se pudésemos escoitar máis nas radios, nas televisións, a cousa mudaría. Eu lembro-me, hai anos, pode haber 6 anos ou así en Caldas de Reis, que unha nena que me dixo, profe, puxenlle un vídeo de Monolius Dog, un libro moi divertido de Noia. Penso que son de Noia. A ver se son de Muros, que non se me enfade. Non sei. Penso que son de Noia. Sei que son das Rías Baixas. Aí unha aluna dixome, é a primeira vez que vexo un vídeo con xente guapa cantando en galego. Guapa e nova, dixía Mela. Que conste que non o dixía polos de Monoulis, dixía pola xente que está alrededor. Eu adoro Monoulis da Opea, adoro. Mas claro, por que tiñan que velo nas aulas? O lógico é que o pudesen ver na televisión galega, que pudesen escoitarlos na radio galega. E que di isto, di que a música portuguesa, a música brasileira, que alá non se escoita case, non? Escoítanse pouquísimas cousas. É extraño. É que a min chócame moito coa cercanía cultural en moitos casos e lingüística que temos co país veciño, que non se explote máis nas áreas que tocan co país veciño, é dicir, para ter un nexo, unha posible colabora no futuro, ¿no? De dicir, pois te xente que entende aí, sabes, que entende, porque eu son dos que pensa que entender unha lingua ao final axuda a entender moitas veces a cultura tamén. Sí, o sea, non ven sola, non é comunicación na máis, é un pouco cultural, ¿no? Claro, toda esa riqueza, porque non é que non haxa, o problema é que se crea na xente a imaxe de que non hai, mas a ver, hai moito, moitísimo. Noso, galego, mas xa portugués e brasileiro, pensemos que no Spotify o Brasil é o país do mundo que máis escoita a súa propia música, máis que os Estados Unidos, máis que o Reino Unido. Claro, aí hai no Brasil, aí hai de todo, hai para escoller. E no entanto, vouche lanzar aquí un que nos di aquí o noso paladín, o tuiteiro, que é o noso moderador tamén. Dinos aquí que a él parecelle moi curioso que nas redes critiquen certo programa de TVG, pero pola contra, ninguén fai eco nas mesmas redes dos programas culturais que ofrecen a diario en diversos horarios. Non defendo a TVG, que quede claro. Pois hai que defender a TVG, como non vai? O que pasa é que... Hai que defender a TVG, o que pasa é que sí que é certo que é moi raro que determinados contidos culturais ou saen a deshora ou son poucos, ou son moi medidos, dicir, non sae todo. Non sae moitos sentidos. Eu que conste que os meus libros aparecen como noticia cando os publico, non? Na TVG, mas eu creo que publiquei 9 libros, se non me engano. Nunca me entrevistaron, nunca fun a unha entrevista en estudio para ningún dos programas da TVG. É dicir, se a Steven eu máis veces que a ti na TVG. Falo por min, mas iso podeno dicir moitos escritores e moitas escritoras bastante máis talentosos e talentosas que a min. Entón, iso dá para pensar. É como se pode divulgar, no entanto, na programación cultural da radio e da televisión galega, a escritores en español que non de baixa, que non teñen despois moito relevo coas súas obras, mas con que pasen por Santiago de Compostela son entrevistados. E despois encontraste con que, por citar nomes concretos, que non ten a dimensión que debería ter, Manuel Rivas, Teresa Moure, Suso de Toro, que repercusión teñen as súas obras? Obras que son traducidas a moitísimos idiomas, que se venden moitas desas obras como a Coca-Cola. E, no entanto, na Radio Galega ou na TVG teñen o eco que deberían ter. E despois ver... É que Suso de Toro é máis fácil sair na televisión de Cataluña que na televisión galega.
é un autor galego que vive en Santiago de Compostela, que escribe en galego. Falaban outro día, digo, falaban, corto xa así un pouco, porque senón... Que senón eu tamén non paro. Somos de pouco falar, Carlos, liámonos, dixera outro. Falaban outro día en Twitter, vendo no Twitter, no? Uns chíos e tal, dicía un, a ver, non nos molemos tanto e tal, que se no seu día houberan dito na a Galiza para Portugal, no? E fósemos parte de Portugal, estaríamos a día de hoxe queixándonos do lisboacentrismo, no? De que todo é para Lisboa e de que Lisboa é o centro e non sei que. Hai esa problemática tamén en Portugal. Non é o mesmo, non é o mesmo. É verdade que todos os países na actualidade tenden a fomentar máis o estándar da capital dese estado, iso acontece, e iso fai pois que os mapas dialectais antes eran moito máis ricos do que están sendo no presente, non? Pois cada vez máis xente no Reino Unido fala como os de Londres, cada vez máis xente do Estado español fala como en Madrid, non? Ese tipo de cousas acontece, mas non é o mesmo a hora de se falamos do respeito á diversidade cultural, non é o mesmo. É verdade, claro, que sí que a mí o que me parece moi pertinente é lembrar que o portugués, a nivel histórico, é unha continuación do galego, non? Como se evolución, ve, non? Exacto. Que o portugués, en realidade, nace no reino de Galiza, como se lembra no filme este Arrival, non? Que non o vixe. Sí, sí. É bonito de ver. É máis, plantexa esa historia de que a lingua trae cultura. Sí. Porque sí, plantexa no, o rollo de que a tipa unha vez que comprende como falan, comprende moitas máis cousas. Sí, é unha movida. Sí, interesantísimo. E aparte... Como a linguaxe modula o pensamento... Claro, e aparte para a xente friki da ciencia ficción como a min, xa ten un xiro final que distí, buah! Sí, é dicir, teno todo. Está moi ben a nivel de tal. Eu temía que ao final non houvese aí unha... No, ten xiro. Non vamos destripar, pero ten xiro. Que xa destripei eu algunhas cousas hoxe. Decíanos outro día a Eva Patiño, que dicía que... Verdade, que é curioso que despois non se lembra moitas veces. Ver con unha superproducción hollywoodiense, como recoñece isto? Sí. Que o que se coñece internacionalmente como portugués... Pero que teñen que vir sempre os de fora. Xa? Non che parece que teñen que vir sempre os de fora a recoñecer cousas que nos pues, ou pasamos por alto ou dicimos, non é para tanto. Tería que ser para que todo galego, para todo galego un motivo de orgullo e interesarse xa só por iso, pensar, non, é que naceu aquí o que canta Anita, o que canta Caetano Veloso, o que canta, non, naceu aquí. E, por tanto, entendelo tamén como algo propio e que vou coñecer, tamén darnos a coñecer a través desas pontes, claro, que tamén é algo que aí sí que temos que pensar máis. Xa sei que ten máis problemáticas, mas temos que pensar como proxectarnos no mundo da lusofonía. Por lo menos a pregunta hai que formulala. Decíanos a Eva Patiño outro día que che prometeu unha pregunta extensa que me mandaba por WhatsApp e todo o rollo, mandouma, e falábame de que ela sentía moitas veces como que hai unha élite, vou poñer as, como se di? Virulillas ou as aspas. Vou poñer as aspas no tema de, o sea, que había unha élite no tema de falar en galego. É dicir, parece-che a ti que iso pasa, que hai xente que se non falas normativo e sen ningún sotaque, como que eres de monte, como que eres aldeán e faiche a menos? Eu penso que non. Mira, sempre me lembro dunha rapaza xa hai uns anos que dicía: ai, es que yo no hablo gallego, porque para hablar gallego este como el de la TVG, tan falso, tan artificial, eso es inventado de laboratorio, no sé qué. Todas as normativas son de laboratorio, non todas. A ver, mas, ao mesmo tempo, dixen, pues fala como falamos aquí, en Ribeira, tal. Ah, no, yo para hablar gallego de este, yo no lo... Entón, claro, a cuestión cal era o problema, que non llevaría ningún. Entón, son argumentos. Cando unha persoa, eu entendo... Cada un ten el legítimo de non dar o paso se non quer. Mas tamén é verdade que nesa cuestión, como noutras, somos capaces de inventarnos moitos argumentos para tentar justificar por que non facemos
aquí lo que quereríamos facer. Iso acontecenos en moitos aspectos da vida, non só na lingua. A cuestión é, se a situación da lingua fose diferente, utilizaríase esa excusa. Eu penso que non. Nin esa, nin outra, non? E aí sí que hai un problema, a de non considerarmos de verdade o galego como unha lingua válida, como unha lingua de cultura. Que sí que é un problema, non? É ver xente que di, ai, es que yo non sei que padre o galego, non sei que non sei cuánto, que é lexítimo, e pois dedicas a estudar italiano, alemán, e dices, oye, pois, o galego, complicado. Se sabes castelán, o galego é vives no... Sí, eu sempre digo, quen quer entender, entende. Exacto. E, dito tamén que despois é lexítimo, se unha persoa non quer, pois é lexítimo, non? E, obviamente, que... o mesmo que é lexítimo que alguén pois non quera falar, claro. Eu que sei, en castelán, na península vindo de Reino Unido, aínda sabendo. Exacto, só que claro, salvo efectivamente, salvo que teña un cargo de responsabilidade que teña que garantir, como a xente que di, es que tengo que aprender gallego para ser profesor en Galicia. Home, tens que entender os alumnos, non son os alumnos os que teñen que servirte a ti, es tío que ten que servir o alumnado, non? Se xa iso, se xa calquera profesión de atención ao público, iso é pura lógica. Non sei se... Sí, o Gareth Bale, por exemplo, dinos aquí o Iago do Recuncho. Dinos, Gareth Bale, sí, pois, por exemplo, Gareth Bale non é lexítimo que el que ir a falar en inglés en troques de falar en castelán. Teño que recoñecer, non sei se fago mal en recoñecelo, non sei quen é Gareth Bale. Gareth Bale é un futbolista do Madrid que é famoso porque é de Gales e máis porque, vou tirar de retranca, case non se lesiona nada. Ah, de acordo. Case gastou cartos aí Florentino para que case non este lesionado, sabes? Ah, de acordo, que estivo un par de veces ben, o resto do tempo estivo lesionado sempre. É que eu no fútbol só meu irmán. Eu tampouco, pero ata aí é adestrador do equipo feminino do Xuventude da Giño. Entón ese é o meu o máximo coñecemento, non? É o máximo coñecemento e o máximo apoio. Forza co equipo feminino de Xuventude da Giño. Lanza unha pregunta aquí, tuiteiro, que é interesante. Pero entón, o Seseo e a Geada non están ben vistos pola xente que fala normativo? Lanzo así a pregunta. Que hai moita xente, quero dicir, o normativo é o estándar, é o que se utiliza para determinados ámbitos, como non formais, como calquera idioma que tenga uso normativo, non? Quero dicir, hai palabras en español, ninguén falando español di... el coche cuyo retrovisor, no, ninguén usa a palabra cuyo, esto é falando no día a día, e no entanto coñecémola, nun discurso formal imos utilizala, nunha redacción. Sí, ou mesmo os deixes que teñen pues, os andaluces ou os marcianos, ¿no? etcétera. O normativo, mas despois de cada persoa que fala normativo terá unha visión ou outra, non, eu sí que non vexo esa. Vexo que a xente que fala galego, e mesmo xente que non fala galego, en xeral gosta de ouvir esas formas propias, esos xeitos de falar, é como, eu que sei, imos a Extremadura e que imos querer? Que nos falen castelán extremeño ou que nos falen castelán de Madrid? Cando estás nun sitio, queres ouvir esa cousa diferente, non? Iso é o lógico, é o habitual, é o esperável. Que despois que hai xente que ten prexuízo, mas penso que entre a xente galego falando de prexuizos cara ao rotasismo, o sese, o ajeada, o que for, que non existe. E agora unha pregunta miña. Agora unha pregunta... O fío diso, unha pregunta miña. Eu, que son novo falante, non me gusta a palabra neofalante, que son novo falante dende hai 4 anos, non? Antes era castelán falante. Entón, debo adoptar, e esta pregunta xa lla fixen a Marcos Maceiras e non lembro a quen máis, pero seguramente a máis xente. Ajá. Debo adoptar como se di, o rollo dialectal, como é? A variante dialectal da miña área, da área onde eu resido comúnmente, que é en San Sadurniño, na Coruña, ou podo coller a libre albedrío o que a min me pete. É dicir, se a min me gusta o rotacismo, de repente empezar a decir ordiá. Eu digo que fagas o que quero. Que sexas totalmente libre. Totalmente libre. O que me parece bonito é iso, é incorporarse, non? Isto que dicía Carballo
Carballo Calero, que o galego moitas veces, máis que ser lingua materna, é lingua filial. Esta idea de que o non, de que se recupere nas xeracións dos fillos. De algún xeito, pois, oi, a miña nai era galego falante, mas é verdade que pasou a ter un orgullo maior polo galego a partir de que os fillos pasamos a ter un orgullo pola lingua. Entón, iso a mí me parece o máis importante. Pois, cada quen que fale como queira ou como poida, que tamén un pode querer falar dun xeito e ao final é capaz de falar doutro. Mas, en realidad, o galego, unha cousa sorprendente que lle sorprende a todos os lingüistas e a todas as lingüistas, tanto do país como a nivel internacional, é, a ver, unha lingua que é prohibida desde finais do século XV, que é tremendo. Unha lingua que é, de todas as linguas do Estado, da que temos un documento máis antigo, onde se fala que lle soscan, que baten nos nenos e nas nenas, se fala en galego, se fala en galego. A miña mãe pegáronlle. Non, antes que no catalán, antes que no vasco, e no galego. Entón, lévase batendo a nenos e nenas por falar en galego nas escolas do país desde 1543, para falar con esa actitude do documento máis antigo que conservamos, até finais da década de 70, como mínimo. Son moitos anos, prohibido. Pero xente asasinada pola súa defensa, non? Alexandre Bóveda e tantos outros, Ángel Casal, Víctor Casas, tantos outros. Prohibido, quer dizer, que cando había falta de liberdade de expresión no Estado español, había ainda unha prohibición adicional contra as linguas diferentes, entradas ao galego. Problemas para encontrar traballo por falar en galego. A cantidade de insultos que recibimos ao longo dos séculos é sorprendente. Considerado un pouco animalizado. Non é isto que dicía Emilia Pardo Bazán, de que el gallego vai chegar a ser el aullido inarticulado de unha fiera. El aullido inarticulado de unha fiera. E de aí, unha lista ben longa de barbaridades. O sorprendente é, primeiro, que estamos aquí. Aquí estamos. Sigue existindo. Al da o lado. A segunda cousa que sorprende aos lingüistas, que sorprende moito, que a pesar de todo iso, o galego non ten dialectos. O galego ten variantes dialectais, mas non chega a ter ningún nivel de diferenza entre o que se fala nun punto e noutro, como para que se poida falar de dialectos. E iso, claro, iso é sorprendente, que ao final, como dixía o propio Méndez Ferrín nun artigo nos anos 60, en realidade, o grande dialecto é o portugués. Non? Ese é o motivo, porque non hai, e iso dino todos os expertos con sorpresa, con sorpresa, porque o esperable é unha lingua tan martirizada que teña, pois iso, que en Ribeira se fale dunha forma moi diferente a como se fala en Sansa do Niño. E as diferenzas son pouquísimas. Sí, hai variantes dialetais, mas eu coido que se entenden. Sí. É dicir, non tens que aprender palabras novas. Somente se o xeito de dicilas. Os pronomes son, non, hai ti, tú, el, ele. E xa está. Non? É pouco, quer dicir, son cousiñas tan pequeniñas, o ajeada é sistemática, o cal é simplemente saber que un son se pronuncia de forma tal. Non dá para considerar un dialecto. Non hai, quero subliñar isto, ningún lingüista, ninguna lingüista de ningún lugar do mundo, en toda a historia da lingua galega, en toda a historia da lingua galega, considerou que se poida falar de dialectos. Iso é tremendo. Iso é tremendo. Jova. Pois mira, que pensas de iniciativas como as de Carlos Vieito ou máis recentemente como a que están desenvolvendo un feixe de streamers aquí no Twitch para que se habilite o galego como lingua de transmisión coa iniciativa de Twitch en galego? Que pensas dese tipo de iniciativas? Pois que hai que aplaudilas, que viva toda a xente que o promove. A min, desde logo, alegranme moitísimo saber todo o que se fai. O que me dá mágoa é, Fran, ti e eu nacemos no 78. No 78 aprobouse unha constitución que no artigo 3º di que a parte do castelán tamén serán oficiais de acordo que sinalen os seus estatutos as outras linguas. No Estatuto de Autonomía noso dice que o galego é lingua propia e oficial. Eu penso que máis é necesario para que sexa cooficial. Porque se é unha lingua cooficial, ten que selo. Ten que selo. E ser lingua cooficial significa que podamos usala nos ámbitos normais do noso día a día e que non se nos coloque ningún problema. Entón, aí quen tiña que turrar do carro para todas esas cousas son de novo as institucións.
que non o fan, pois de novo encontrámonos con que a xente consegue que as institucións non fan. E non é, polo que teño entendido, non é excesivamente caro. É dicir, por exemplo, que haxa subtítulos en películas e series non é excesivamente costoso. A nivel económico xa falo. É dicir, para unha xunta que manexa miles de millóns de euros, estamos falando de menos de 100.000 euros. Eu non teño aquí a carteira. Coido que eran 60.000 ou 90.000 euros, unha cousa así. Mas para dobrar un filme, o galego, é necesario menos diñeiro do que teño unha carteira, non teño moito. Por que? Pues mira. Digo, como algo adicional para estrear nos cinemas, por que eu digo? Digo porque, obviamente, unha dobraxe, pois, tens que pagar a traducción, tens que pagar os actores e actrices de dobraxe, que temos magníficos e magníficas. Tamén é un bo punto de partida, porque podría ser que non houvese xente preparada, e témola. Tivemos por aquí a Luis Iglesia, ollo, e a Gabri Fuentes tamén. Imagina, que luxos. Entón, témolo. Cal é a cuestión? Que as películas, normalmente, a TVG dobra unha cantidade moi importante de filmes. E ises despois vai nos votar, se xa hora que sexa, iso xa dá para outro debate. Non é aí a cuestión de... Sí, hai unha iniciativa agora que iniciou hai pouquiño de Salvemos a Afición Galega. Exacto. Entón, tanto a afición propia como a afición dobrada, que se pode... O día que vin que votaban Harry Potter a 11:30 PM ou algo así, dixen, meu Deus, Harry Potter non é para votar esas horas. Non, iso é como dicimos que o votamos, en realidade non queremos que o vexa ninguén. Non? Mas, eses filmes, pois, por exemplo, Harry Potter, dóbrase o galego. Se en vez de dobrarse ao final de todo, cando chega a tele, se dobrase 3-4 anos antes e se falase coa Warner e lle dixese, ollan, teñen aquí a dobraxe ao galego. Non? Sí. Esta parte o de Harry Potter non o digo por dicir, é que eu senteime cos directivos da Warner cando se estrearon os filmes de Harry Potter, recibíronos. Fomos unha delegación da mesa para normalización lingüística, falamos con eles e dixémoslle, están dispostos a dobrar Harry Potter ao galego? A súa resposta foi que eles estaban dispostos a dobrar Harry Potter ao galego sempre cando se lles entregase a dobraxe, igual que se facía en outros casos. Eles así estrearían algunhas copias, non todas. Mas nos o que pedíamos é que houvese algunhas nas salas de cinema. Sí. Así foi, por exemplo, outras dobraxes, porque agora non hai ninguna dobraxe en galego nas salas de cinema. Mas quero recordar que a finais dos 90, comezo do século XXI, había. Porque aí conseguíramos que unha distribuidora chamada Filmax estrease 3 filmes ao ano en galego. E agora xa non hai ningún. Look Internacional, que son os encargados de Shin-chan e Doraemon. Aí tamén senteime coa xente de Look e teño que recoñecer que a xente de Look Internacional foron xente que merece todos os aplausos, porque aí mesmo meteron, como non viron apoio público, meteron eles diñeiro, sabendo que despois ese filme ia poder chegar para a TVG, mas eles adiantaron diñeiro. Iso hai que recoñecerlo e aplaudirlo, que antes non se estreaban nin Shin-chan nin Doraemon en galego, e os que se conseguiu no seu momento foi por iso. Coa Disney eu cheguei, aí non falamos en persoa, non houve, sino que falamos a través de cartas, e a Disney respondeu-nos exactamente o mesmo. Teño na mesa, no local da mesa, está a carta co que nos respondeu a Disney. E a Disney díxonos que se a TVG facía o mesmo que facía a TV3, eles ningún problema. Entón, iso non custa, iso é unha chamada de teléfono. A cuestión é como lle poden dicir que non a distribuidoras que están dispostas a estrear en galego. Non, iso é algo que a min que me sorprende, que me doi e que cambiaría radicalmente as cousas, porque tamén hai que nos subliñar, moita xente no país que non fala galego estarían encantados de ir ver Shin-chan en galego, de ir ver a Harry Potter en galego. É que Dragon Ball Z ou Dragon Ball non era o mesmo despois, máis adiante en Antena 3, cando deron ali. É dicir, eu que era castelán falante, eu prefería o en galego, porque foro que vira de primeiras, aparte de que me parecía moi moi chulo, moi chula a dobraxe, non? Tiveron feito, non sei se foron os de Procrastination ou non sei cal podcast, entrevistaron ao director de dobraxe de Dragon Ball, que era o actor de dobraxe que facía de Tenxian. Este era o director de dobraxe. Pois o que facía de Tenxian era o director de dobraxe e entrevistaron, o teñen aí un capítulo que está moi entretido, porque falaban con el de todo iso, ¿no? De como eran as dobraxes, de que despois as cancións
encargáronlle esas cancións e non tiñan nin letra e foron a gravar a canción e tiveron que pouco máis que media hora antes inventar a canción e tal e cantala ali tres actores de dobraxe que dicía que, homes, collín os que máis así tiñan de para cantar e tal, pero tampouco foi moito. Sí, que éxito tiñan esas cancións, non? Porque canta xente nas cidades, por máis que non falas en galego, non fale en galego, que se poñan a cantar esas cancións indo de festa, non? Iso é así. Lanzaste antes o comentario de aquí do Gabri, que dicía que, home, que o poño ao lado de Luis Iglesias, que ten delito, no, para nada, Gabri, ti eres bon, ti chegarás, tío. Pero sí, que coa dobraxe que temos tres problemas serios, que se fai pouca, que está precarizada e que non se aproveitan as grellas televisivas como compre. E iso é feito. Eso de feito a min é o que máis me doe, porque a raíz dunha discusión lin os estatutos da Televisión de Galicia e deben facer o posible pola difusión da lingua e por tal. E facer o posible pola difusión da lingua non é poñer Harry Potter ás 12 da noite. Claro. Precisamente. Iba a che comentar... Iba a partir un pouco aquí ahora, porque levamos unha hora falando, Carlos. Isto pode seguir a hora de cear. Si chegamos aos 43 en decatarnos. temos con nos 31 espectadores, temos un montón de seguimentos novos. Encántame ver que lle dades a seguir aí o tema. E iba a che preguntar agora, se agora aparecera, porque sei que che gusta o cine, ¿no? Polo que vexo, molache un pouco o cinema. Entón, imagínate que agora aparecera Doc Brown, Doc Brown de Regreso ao Futuro, ¿vale? Aparecera por aquí, esa temola ti máis eu a fuego, porque daban na primeira varias veces. Entón, cando só había primeira e segunda. Entón, aparece o DeLorean aquí, e poncha as chaves na má e dixe, vai a onde e a cando queiras a falar con quen queiras. Onde irías? Aí teño varios momentos da historia, eh? A claro. Onde, a cando e con quen? Claro, aquí hai varios momentos. Un é... que son moitos, que os creo que escollería. É verdade que hai etapas históricas que adoraría ver, mas non querería estar no medio. Iso tamén é verdade, pois claro, a caída de Constantinopla quería vela desde unha xaneliña, mas eu non quero estar aí no medio. Mas que pasou? Se Xesús Cristo existiu, porque algo non hai fontes históricas da mesma época que o avalen, non? As fontes que se pensou durante moito tempo que eran da época en realidade son adulteracións posteriores, mas gostaría de saber cal foi a base, se Cristo existiu, pois que pasou neses últimos días? Se non existirías, asexarías na tumba a ver se moveron a pedra para sacar o cadáver. Sí. Interesaría moito iso. Se existiu, e se non existiu, cal foi a fonte? Se foi porque non, estas cousas non se crean nun momento, non son collendo moitas fontes. Eu vin un documental que ao parecer hai que me corrixa, o mellor dos do rei está enterado disto, non sei, ou un historiador que haxa pola sala, pero que hai varias deidades moito anteriores a Xesucristo que calcan, é dicir, que a historia calcana, é dicir, pero como 12 Xesucristos anteriores a Xesucristo, claro, que veñen calcando a historia, é dicir, o fillo do Deus que baixa a terra, que... Exacto, fillo dunha virxe, que aos 30 anos é cando vai ao deserto, todas estas cousas que se repiten, mas pareceme curioso. O comentario de tuiteiro é importante, lelo agora. Que poñería no epitafio de Xesucristo? Volveré. Sería un pouco así como de Terminator, ¿no? Claro. Entón, irías corala. Alguna figura histórica houve a partir de que conectou, sí, non? Entón, que teña esa figura histórica, non? Como sí, un proto-nacionalista. Coido que había un libro, non? Que relataba a parte histórica do tempo de Xesús, que... Claro, pero non, as fontes son tan escasas que é moi fácil... a partir de moi pouquiño, crear algo moi grande. E despois xa a nivel egoísta, pois querería axexar o momento en que meus pais, Francisco e María, pois se foron vivir á casa en que eu me criei. Parece unha cousa así bonita de poder... Velos como empezaban, non? Sí, pero ver aí como levaron as cousas, esas, non, esa...
que é a típica casa, cos típicos móveis dunha parella que nos anos 70 soña con progresar. Non, sería algo que gostaría de ver. Dinos aquí o Gabri, que de seguro que moitas persoas castelanfalantes optarían pola opción en galego nos cinemas. Tiñades que ver a de Cuñados, cando saiu a de Cuñados en galego, Rosalía tamén, o cine estaba cheo. Fran, que máis visitarías? É que eu tamén quero ter a oportunidade de estar un poquinho con Rosalía, aí sí que meu Deus. Pero tens que ir á casa. Eu estive na casa este fin de semana, que non, no, claro, por aquí non volo dixen, pero estive dando unha charla sobre Twitch, mira tía, quen escolleron para falar de Twitch, o que se lle colgan os directos e non dá pe con bola aquí. Pero bueno, funlles vender o Twitch a xente de aulas galegas, que están aí poñendo contido docente en galego na rede, pues chamaron o Fran da Lobeira para que rematara xusto antes de comer, e fun aceleradísimo aí, en 17 minutos resolvín, expliqueilles aí o tema, como poder aplicar pois esta rede a docencia, non? E, bueno, ao parecer gustou ya a xente e tal. Vouche pasando así rápido os comentarios da Peña para que os leas. Sí, Gloria antes Eterna, que encantou... Estaba emocionado con Rosalía e concordo. A xente español falante iría sen ningún tipo de problema. É que esta idea, ademais, de que a xente que fala español non ama o galego, é unha soberana estupidez. Iso non ten ningún tipo de... Sí que, quero dicir, que... soberana estupidez. Iso non é verdade para nada, para nada, para nada. Non é... Dicíanos aquí dos do Rei que Gloria Eterna a que encantou a canción das bolas máxicas de Dragon Ball Z. Gloria Eterna. E tamén comentaba aquí Recuncho Gamer... e de fora, que coñece a varias persoas que vivían en Andalucía, que unha vez cancelada Bolas do Dragón en Canal Sur, chegoulle esa versión galega por algunha canle alternativa e que a seguían en galego. Sí que é certo, sí que é certo. De feito, eu teño un amigo de Ciudad Real, bueno, de Puerto Llano, que veu O Sabor das Margaridas en galego. E o tipo é de Cádiz. O tipo é de Cádiz, vive en Puerto Llano e veu unhas en galego porque a dobraxe en castelán, ao parecer, era bastante... deixaba que desear, as dobraxes de Netflix ao parecer son bastante precarias e o tipo sigue unha en... Non, mas eu sei, por exemplo, do Sabor das Margaridas sei de xente fan no Brasil, claro, dá para pensar, non? Deses produtos que temos nosos que poden ter éxito internacional e que despois por que non teñen máis apoio dentro, máis, ou por que non se vai máis por esa liña de crearmos unha ficción tamén que te sea aproveitável dentro, pero tamén exportável, non? Dinos aquí dos do Rei que sí, que había varios deuses coas mesmas características, tal, fillos de virxes, anunciados por anxos, adorados por reis lonxanos, etcétera, etcétera. Sí. E coméntanos algo moi curioso que vou lanzar a pantalla agora, que di, por certo, hai 8 anos entrevistei ao Carlos Callón para un traballo de fin de máster. Saquei un 7. Moitas grazas pola axuda con retraso. Tardache en dicirlo. Viva ese 7. Pois, imos agora a ese libro que non dou acabado de ler, porque o leo aos poucos, pero estáme prestando moito lelo, que é o de falar, como escribir e falar en galego con corrección e fluidez, ¿no? Creo que é así. Sí, como falar e escribir en galego. Escribir en galego con corrección e fluidez. E dime a muller, porque me quedou na casa, e ela estivo botando un ollo ali, ¿no? E dime a muller que sabes, que ten unha contradición, e explico-che a contradición, ¿no? A contradición é do tipo de ti falas de que temos que potenciar a fala dos avós, ¿no? O que falaban os avós e toda a pesca, pero ao mesmo tempo estás dicindo que fuxir o máximo posible dos castelanismos e que hai que escoller que hai que facer a escolla da palabra máis galega posible, ¿no? Ou da partícula que soe máis galega, ¿no? Entón, agora vouche contar unha historia. Sí. Que a vella do lado da miña casa, ¿no? Influída porque moitos ferrolanos viñan nos anos 50 ou nos anos 40 botar moza ao monte e despois volvían pa Ferrol. De feito, hai moitos fillos de solteira daquela época. Pois resulta que di moito, por exemplo, isto de vades. En vez de ides, di vades, ¿no? Que penso eu que é unha mezcla do castelán vais e do galego ides. Non sei, ocurrese a min. Entón, é como esa, moitas máis.
que parecen castelanismos, por lo menos. Non sei se está aceptado o Vades ou non, pero que ven a pasar iso. Ui, que pasa aquí? Espera que coido. Agora voltamos. Entón, digoche iso. A miña muller di que hacha esa confrontación, ¿no? entre a fala dos avós, que ao seu tempo teñen moitos castelanismos, non, collidos polo tempo, ¿no? por tal, e que dis que polo outro lado hai que fuxir dos castelanismos. Entonces, como fai? Como que lle dicimos a miña Lucía? Sí, pois escoitar os avós, porque é verdade que poden ter vocabulario, algún vocabulario castelanizado, mas se os escoitamos e as escoitamos con atención, repararemos que teñen moito menos do que nos imaginamos. E canto máis vayamos, pois a ver, ollo, que tamén que todos os problemas sexan ter castelanismos no vocabulario, que todos os problemas sexan eses. Mas se escoitamos con atención, repararemos que moitas palabras que para nós son cousas, o gallego inventado e todo isto, que están na boca da nosa xente. E temos que reparar tanto en cuestións de vocabulario, en cuestións de deixarnos influir tamén na prosodia, en como falan. Despois, todo iso que é verdade que hai que destonalo de algúns castelanismos de vocabulario. Iso ocorre. Mas tamén digo que é o menos importante de todo, eh? Que o castelanismo de vocabulario é a cosa máis fácil de corrixir. É un pouco como o que está pasando agora no castelán, non? Eu santigüeime tres ou catro veces outro día cando lle escoitei dicir a miña fillada de Vigo: "Es moi chido, padrino." E dixen eu: "Non pode ser." Que mas iso será chido, polas series mexicanas e todo isto. Ah, claro, mas eu... Es moi chido. Que segue sendo castelán. Mas eu... claro, eu lembro-me, por exemplo, cando era pequeno, e para min a palabra escuela era a palabra normal para falar galego, vou á escuela. No, ou agora dicir os meses, bueno, falaba che Carlos na conversa, como se nota que vin a conversa con Carlos. Falaba che Carlos do bueno, do difícil que é erradicar o bueno en galego. Sí, claro, mas tamén dicimos bueno abrindo a e. Cando aparece, que cousas que nos parecen toda a vida non o son. A miña avoa iso de dicir vale, vou aquí, vale, a miña avoa resultaba extrañísimo. E iso, palabras para min como escuela, vou á escuela, estamos no mes de enero, non? Que eran palabras que para min era toda a vida. E de repente escoito a miña avoa falando coa súa irmá, a miña tía avoa Luisa, e as dúas din: "Ai, en xaneiro, non sei que, nas escolas." E... Como? Eu lembro que eu era un grande millo, eu era un chícharo, como que me preguntaste lo que me hizo. Era un chicharino, a ver, non tan chícharo porque tamén reparei nisto, mas teria 8, 9 anos, 10, se cadra, eu pensei: "Eu por que non falo o que miña avó e miña tía avó falan? E por que eu pensaba que estas palabras eran inventos da escola e non o son?" E xa sendo máis mozote ou adulto, fun reparando en palabras de miña tía Pepita ou de miña nai, e palabras que eu digo: "Meu Deus", palabras que eu pensaba que eran lusismos ou palabras que eran recuperacións, e resulta que estaban aí. Xa non é que estivesen noutras casas, é que estaban na miña familia. Eu non reparaba. Entón, iso que me aconteceu a min, a canta xente non lle acontecerá. De palabras a todo que... o mundo. Xa che digo eu que teño un vídeo plantexado, que pasa que é un vídeo que require moitísimo tempo facelo, porque teño que revisionar todos os meus vídeos, pero teño un vídeo plantexado que era: "Como non se di?" Sabes, en plan, como non se di? E poñer todos os trallazos que lle metín á lingua dende que empecéi no 2017 ata máis ou menos 2019. Agora aínda se me escapan moitas, no? Pero xa non tantas. Pero eu cheguei a decir entrear en vez de adestrar. Sí, mas é normal. Ninguén, claro, pero... ninguén pasa a falar unha lingua así, aparte de que erros calqueros cometen en calquera momento, mesmo as linguas máis normalizadas, con máis poder, podes cometer erros, xa unha lingua como a nosa, e pois, cando estás aprendendo un idioma, é normal meter a soca. Mas eses erros danlle vida, eh? Eses erros danlle vida. A cuestión é, o interesante é o que ti dís, ter a aspiración de mellorar. Iso é o fundamental. A mí o que me preocupa non é a xente que tendo responsabilidade social non usa un bo galego. Preocúpame que non se preocupen de mellorarlo. Iso sí que me parece que non é permisible.
non é que debe ser criticável con toda a forza. Se ti estás nunha tertulia dunha radio, pois tens que, e sabes que non és capaz de facelo ben, pois tens que tratar con respeito ao teu público e estudar. E a partir de aí, cada vez farás o mellor. Temos neste momento 25 espectadores. Voulle pedir á xente que, mentras che conto as dúas preguntas que me fixeche ti a min, porque esta xente xa se escoitou o mellor algunha vez, entón, mentras conto iso, ide poñendo no chat os castelanismos así que máis vos costaron sacarvos de dentro, é dicir, estos que tiñades máis enraizados, máis aí no fondo de vos, que os últimos que deixastes ou os que aínda non podedes deixar. Entón, mentras os ides poñendo, voulle contar a Carlos, porque preguntábame Carlos que por que decidín facer todo isto que fago, no? E vou citar a Xosé Ramón Galloso, que dicía que todo o que se pon diante dunha cámara ten algo de ego, e iso é certo. O que diga que non, o que diga que non é por ego, moitas veces sí, ese pouquiño de chulería, no? Ese pouquiño de quererse ver aí guapo e ben falado, non? Pois eso está. Pero sí que é certo que foi mudando. Comezou sendo un mira, ninguén fai nada, mira, tal, non sei que, vou chegar eu aquí, vou partir a pana, e rematou sendo, pois, como dicían o Anxo e máis o Borxa de Orgullo Galego, unha militancia pola lingua. É dicir, aínda moitos compañeiros modín a día de hoxe de e por que non lo haces en castellano? E digo eu, porque en castelán xa o hai e en galego non o hai. Entón, como ninguén o fai en galego, alguén o ten que facer. E entón, pois, ao final acabei facendo pois a lista das 50 de YouTube por carraxe, porque ademais en min as ideas máis boas xurden por carraxe, por tozudez, ¿no? É dicir, porque levaba tanto tempo escoitando, ou mellor, pois que non había nada en YouTube en galego, en galego en YouTube non hai case nada, ninguén facendo cousas, etcétera. Entón dixen eu, pero como pode ser se eu teño xa, porque a idea xa tiña inicial, ¿no? En xaneiro comecei a facer unha conta, o sea, un reconto das canles e tal, levaba como 40 e pico, 50 canles anotadas, e dicía eu, pero como pode ser que digan que non hai deso se eu teño aquí a lista e si hai? E comecei a buscar máis, pois agora estamos nas 440 e pico canles persoais, sen contar de grupos musicais, nin de asociacións, nin cousas de partidos políticos que tamén as hai e tal, nin da mesa, nin, sin contar as que son de organizacións, hai 440 e pico das cais. Agora en agosto non é unha medida fiable porque foron vacacións, pero 56 canles publicaron contido en agosto. Das cais 55 saíron na lista deste mes, que ven de sair onte, ¿no? Entón, comezou sendo iso, comezou sendo pues, un pouco poñerse diante da cámara, e como eu xa editaba no 2003 facer volver a desenferruxar as habilidades editoras de vídeo que tiña, que é a parte que máis me gustaba entón, e máis mellorar como comunicador, porque a min gustame falar, non sei se o notache, e gustame moito por cousas do traballo, pois tiven que facer moitos cursos nos que che forzaban en determinado momento, forzábante a falar en público e a dirixirte a moita xente, a un auditorio de xente, etcétera, e esas habilidades telas que desenrolar, porque son netamente desenrolables. É dicir, até unha persoa moi introvertida pode desenrolar esa habilidade ao punto de que non o pareza. E, polo outro lado, dicíasme tamén que canto tempo a semana lla dedico. Pois vouche dicir a primeiro a resposta curta, que é máis do que querería a miña Lucía que lla dedicara. E a resposta longa é que agora mesmo, aí atrás, adicáballe moitísimo tempo. Mesmo fixen, estas conversas comezaron sendo diarias. É dicir, mira a longitude que temos, levamos unha hora e cuarto falando, pois eu podía me botar o mellor dúas horas falando cada día, con xente variopinta, editabas diariamente, metías en YouTube diariamente, etcétera. Foi un traballo polo que me petou a cabeza, e o ano pasado deixei de publicar en xuño e non voltei a publicar ata outubro, unha cousa así. É dicir,
puídome a presión. Pero sí que é certo que agora dunha parte para aquí, na casa, tendo non tocalo de que chego o xoves ata que saio da casa o domingo, salvo que seña extrema necesidade, non lle toco a nada, e aquí en Madrid paso as tardes, é dicir, é o meu hobby facer estas cousas e editar vídeos e logo poñelo en YouTube, facer as publicacións en redes sociais, etc. Entón, o tempo, pois, o tempo libre que teño, que estou aquí só en Madrid, pois aproveito para encauzalo a iso. Non sei se che xurde algunha pregunta máis. Vamos ir facer aquí... Pareceme genial que teñas iso como hobby, porque despois é un ben para todos e para todas. Sí que me parece interesante tamén o que dixeches ao comezo de Galloso, de porque certo, a ver, ego, todo iso non ten, mas tamén me parece que non todo o mundo é capaz de soportar ser visto moito... No, por suposto, eu vivo con unha persoa que non quere ser vista. Claro. Entón, é dicir, a miña Lucía é o completamente oposto ao que son eu. Entón, nunca verás ningún vídeo no que saia ela. O máis que te desde Lucía é os números da lista das 50 de YouTube, que é a súa voz. Fin. E é o máis que vai haber nesta rede, porque ela pues, non quere sair e ten todas as súas redes privadas, etcétera. Entón, hai xente que decide iso e é moi é moi loable tamén. Penso que ayer era un artigo, penso que era Miquel Bassols, un psicanalista catalán, que falaba tamén de que ele psicanalizaba moitos actores e actrices, e de que vía que o elemento era a cuestión de ser capaces de soportar o ser vistos todo o tempo, estar na picota, soportar a fama, non de que a xente teña unha imaxe desas persoas que tamén é, non, de diferente do que eles son, como que, non sei, que tamén me parece que o que ás veces pode parecer ego, ás veces tamén pode ser resistencia. Imos facer un repaso aquí dos castelanismos que foi poñendo a xente. Temos a Pablo que só en soer e a doitan, non, polo que teño entendido. Dos do Rei, que nos di que un castelanismo que non tolera é pereza. Teño escoitado a moitos galegofalantes últimamente que usan pereza con total normalidade. Como sería se non é pereza? Preguiza. Temos aquí a... Joder, que nomes, tío. Que en Ribeiro decimos Cace Holderlin. Como? Que en Ribeira dicimos palanquinería, e dicimos para alguén que é preguiseiro, dicimos que é un palanquín. Un palanquín, sí. Eso es que hoy viene porque o meu compañero, claro, o meu compañero de sempre é de Boiro e ali din palanquín tamén. Sí. O satélite, mesmo lle chaman, aunque de moitas voltas e que nunca fai nada, chamanlle satélite. Anda que é como un satélite que non paras de dar voltas. Dinos aquí, plantear, formular, plantexar, ¿no? No, é formular. Sí, que tamén formular. Son castelanismos de, en fin, que mesmo sí, a boa nivel, se poden usar, en fin, non sí. Son cousas o imposible bueno, xa o que imposible máis... bueno, sí, claro. O de a boa deu para un importante debate destes debates do Gali Twitter, non. Sí, mas tamén aí eu lembro de que a palabra que nos pode parecer tan eterna de abuela, entendo a carga afectiva que pode ter para as persoas, non? En realidad é unha palabra da xeración de meus pais. Antes, ninguén... Sí. Eu de pequeno tamén pensaba, non? No libro este de como falar e escribir en galego con corrección e fluidez, dedico un capítulo... É que contas moitas historias, mola moito, porque contas moitas historias. Acórdome o das bolachas, tamén Cholín aí, Cholín. É máis, xamo contar, é que a min... Eva vendeume ese libro, é dicir, Eva Patiño tiña ese libro antes que a min e vendeume o libro, dixo, metelo que pillar porque mola moito, porque non sei que, dixen, pues mira, vou no coller e tal. E faloume precisamente do tema das bolachas, dicía que cando lin iso, Fran, claro, na miña casa sempre se dicía bolachas as feitas na casa e galletas as do paquete. Ay, que... Sabes, as mercadas. Sí. Ali facían esa diferenza. Era bolachas as que facía a boa na casa e as galletas eran as que mercaban. Entón, como que o vello... Claro, o vello eran galegos e o novo en castelán. As feitas para vender nas festas
son bolachas. Uh-huh. E se non, son galletas. E claro, eu cando vin iso, e vin que estaba na miña propia casa, unha palabra que eu pensaba que era cousa dos portugueses e das portuguesas, eu dixen, meu Deus, isto é así con todo. E a palabra avoa acontece o mesmo. Claro, cando tamén pensaba que era abuelo con E aberto, abuela con E aberto, iso sí, e con o final fechado, en fin, esas pequenas cousas, e que avoa só era unha cousa dos libros de texto das escolas. E depois reparo que efectivamente é unha cousa que até a xeración de meus pais e de miña... Que, de feito, que eles ainda dicían de outra forma, non? E fose avó, ou ben dicían padre Lourenço, madre Rosa, sí, entón, claro... Sí, sí. Eu a meu pai sempre lle escoitei chamarlle a súa mãe. Para as persoas que as usaron así, mas tamén é certo que podemos aspirar a que volten a ser como eran antes. Sí, home, desde logo. Digo, eu e meu pai, que é da Costa da Morte, de Cabana de Bergantiños, sempre lle escoitei chamar a miña avoa de usted. Uh-huh. E chamarlle mamá. Mamá, usted tal, non sei que, é sempre, sempre, de usted, sempre, sempre, sempre. Ah, sí, eu a miña... Tratamentos que había daquela. A miña nai non, mas a meus avós, sí, sí, en terceira persoa. E tratábalos de usted? Sí. Eu non, eu a miña avoa non. Eu a miña avoa non. Mas era un tratamento que despois non implicaba menos proximidade, menos cariño, menos afecto. Sí, pero non, na miña casa non. Eu era o único da casa... Porque miña mãe tamén a trataba de usted ata que morreu, Sí. Pero eu non. Eu xamais lle chamei de usted a miña avoa. Sempre lle dixen a avoa que lle pesaba a miña avoa que non lle chamara a madriña, porque tamén era madriña, pero eu chamaba lle a avoa e nunca xamais a tratei de usted. Non me preguntes por qué, porque non... En terceira persoa, ou en segunda, é unha cousa moi recente que aconteceu no Estado español vinculado coa morte do ditador e dentro dun proceso que se considerou de democratización da linguaxe. Non acontece no resto de Europa, quero dicir, non implica por iso menos proximidade. Mas eu lembro-me unha rapaza que era leitora nunha universidade italiana, non vou dar moitos datos, en Padua, era leitora en Padua, de galego. E chegou e tratou de ti xa aconteceu isto nun momento indeterminado, e tratou de ti a un colega de traballo, a un compañeiro. Desde ese momento o colega non lle dirixiu a palabra, porque sentiu que estaban ofendendo. Ou non, os típicos historias que se contan en París, que se non tratas en terceira persoa, a persoas desconhecidas poden non responder. Sí. En Portugal manteñen a cuestión do tratamento en terceira persoa, mesmo na publicidade. Sí, o de dirija ou escolla, non é escolle. Sí, sí, sí. Non. E conste que eu, a mí máis me pegando de novo, verán cando voltei alá, vin que estaba tratando os camareiros, pódeme traer, non sei que, depois dixen, ai Carlos, que aquí hai que dicir, pódesme traer. Mas non pasa nada tamén por tratar en terceira persoa persoas desconhecidas. Dinos aquí Anxo Sobriño, que lle encantou a conversa, que unha aperta, claro, a xente ir a cear. Nos estamos falando. Outra grande. ir a cear. Tamén me estivo nas conversas da Lobeira, tamén estivo aquí. É unha maravilla de... O Gabri dicíanos que todo isto lle está lembrando o día que a súa avoa lle dixo nunha sobremesa, pois eu de pequena chamáballe xícara ao pocillo. Eu flipei o día que descubrín por Cadaia, Manuel Cadaia Currelos, creo que é que anda polo Twitter, Cadaia Currelos, descubrín que o pocillo era un castelanismo e que se chamaba xícara. O sea, flipoume ese día, quedei... Mas a palabra pocillo é un castelanismo destes simpáticos, porque é un castelanismo que penso que non é castelán. Que se somos tan creativos que inventamos pocillo, acontece mesmo con costilleta, diso falo tamén no libro. Costilleta é un castelanismo que non existe no castelán. Entón, cantas palabras metemos no castelán que non existe. Non, mas é moi interesante, porque dicimos, se costela é unha boa razón para dicirlle aos que din, non hablo o gallego porque lo hablo mal, ¿no? Claro. Que din, entonces, non hablo gallego porque lo hablo mal. Pues. Non, a palabra costeleta é un invento. Mire, iso non... A palabra costeleta é original, a costilleta é que é inventada. Non, que o invento, pois, olla, que... Dinos aquí o dos do rei que a min deixaronme flipado os meus avós usando palabras que pensaba que eran supercultas e algo artificiais en situacións moi prosaicas. Sí,
Concordo totalmente, totalmente. De expresiones que din, ay, que e complementa como ser odio e vencello. Sí, sí, sí. ¿Qué significa ser odio, Carlos? Ser odio é tardío. Tardío, vale. Ellos, vale. Sabes, ligazón. Mira, qué burricán. No, ninguén sabe todas as palabras do... Digo, chegoume unha pregunta anónima dun anónimo que me preguntaba que cal será o teu próximo libro. Quero por un exemplo, tamén que coa miña tía Pepita sí. Aprendo aínda moito, eu fico abraiado este verán coa cantidade de lusismos que solta pola súa boca, que segundo palabras que segundo a Real Academia Galega son lusismos, e pois resulta que non son nada lusismos, que miña tía Pepita non é de Agal, non é reintegracionista. Miña tía Pepita fala as cousas de maravilla porque lle ven xa de fábrica. É unha, por exemplo, que en vez de dicir mentres, non o... Na mentres. Por encanto. Portugués por encanto. Sí, por encanto. Por encanto. Exacto, por encanto. Ah. Parece unha palabra como moi formal, non sei que. Miña tía Pepita sempre di por encanto. Por encanto fago isto, ta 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 ta. E non é igual que di moitas outras, mas isto é como un exemplo de termo que nos pode parecer como moi formal e lleven de fábrica. E moitos outros, moitos uh-huh. moitos outros. Que aí tamén é outra cousa que efectivamente, pois a Real Academia Galega tamén debía escoitar máis a xente nese sentido, non de ver, de voltar á fonte limpa, de palabras que existen no, na fala nas falas da nosa xente e de que estean tamén no dicionario da Real Academia Galega, que non pode considerar lusismos calquera termo tradicional, noso tradicional a nivel literario, tradicional, que está na fala das persoas. A parte de que ser lusismos, ao final, non, como, non, a palabra castelán, taladro, non, que podemos usar a trabe que di a Real Academia Galega, mas a palabra portuguesa e brasileira é unha palabra que a ninguén lle pode resultar extraña. Furadeira. Furadeira. Alguén lle pode parecer unha palabra, un invento ou un lusismo utilizar a palabra furadeira? Non. Non, entón, claro, é extraño que parece máis nosa que brasileira, non? Dinos aquí dos do rei que como el tardaba en casar, que a súa avoa dicía aos seus amigos que era ser odio. Era ser odio. Bueno, íbache dicir que me chegou unha pregunta anónima que Ajá. me dicía que cal iba a ser o teu seguinte libro. Ah, esas preguntas anónimas que chegan por aí. Pregunta anónima. Pois eu vou... A ver, eu... teño que terminar. A ver, hai varios libros que teño así case terminados e só me falta darlles o empurronciño. Mas o que xa está así terminado e vai sair, penso que en outubro, na Editora Galaxia, é un libro de poesía que se vai titular A Abertura da Boca. É un libro... Nos meus libros de poesía parece outra persoa, a verdade, porque normalmente son libros moi tristes e este libro... Penso que é o libro máis triste de todos os libros que publiquei, mas tamén porque fala dunha fase iso de angustia, de ansiedade, de depresión, é onde me deu por tentar darlle así ordenar as cousas a través dos versos. Entón, vai sair neste libro, que no libro, xa que o libro é tan serio, é tan intenso e tal, xa coloquei unha introdución onde, máis ou menos na introdución con outras palabras, digo, ech, cuidado que estou ben, cuidado, que é verdade, que digo, foi unha certa estadía nun certo inferno, mas conseguín sair del. Non é pouco, non é, todas e todos. A depresión, esta idea de que podemos ser felices sempre é unha mentira, unha grande mentira, non? Sí, que dano fixo o señor Wonderful este, verdad? O Mr. Wonderful fai moito daño, o de estás triste porque quieres, claro, si sonríes por la mañana, el día será mejor, eso é unha grande mentira. No, está ben que tengo, non, mas... Mas tamén, cando tes unha perda importante na vida, non vai estar ja, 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 ju, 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 non? E hai que pasar obviamente. O loito, hai que... Entón, todo iso. Uh-huh. Entón, ese libro triste, mas eu penso que pode ser interesante, eu espero que lle goste, que a xente goste dele, que toque. Non sei se que se desfrute,
máis sí que o que toque. E despois vai sair un libro sobre o lesbianismo na literatura medieval. Ese, no sé, ah, deste, escoiteche falar aí nunha entrevista de Nós, pode ser, ou algo diso. Que sí, non é de hai tempo, porque a verdade é un tema no que xa teño traballado desde hai anos, e a verdade é que teño un libraco aí, en fin, máis... teño que ser máis de coller unha cousa e terminala, porque ao final... Porque hai, mira, hai outro libro que non sei se sairá dentro de 2 anos ou así, no que xa teño 1000 páxinas, que iso xa non é lexíbel, penso. Entón vou ter que poñerme a cortar cousas, mas digo, ainda falta algo, sabes? Ainda falta. Entón estes libros non van ser de 1000 páxinas. O poemario é un libro breve, non sei se eran 50 páxinas, 60 páxinas, é un libro moi, moi breve. E pois o do lesbianismo na literatura medieval estará máis ou menos de... por 100 anos. Por 100 páxinas. Home, 100 anos, non tortures á xente. Non, algo antes. Desde 2 anos, en realidad falo dun período maior que os 100 anos. Dino, dicíasme ti que canto tempo lle dedicaba eu a isto. Canto tempo lle dedicas ti á escritura? Pois depende. Porque, a ver, a poesía porque sí pa escribir 1000 páxinas, a min antóllaseme que un pouquiño de tempo diante da computadora ou da máquina de escribir, ou eres de escribir a má. Como escribes? Pero vou aproveitar que Gabri Fuentes di unha escrita sentida e sincera, sempre dá para lecturas terapéuticas con ganas de saber del. Pois, home, Gabri, se queres ler un poema coa túa voz, eu encantado. Mas, en fin... Chisco, sí. Mas, en fin, de... espero que tempo ya dicas? Para os poemas é diferente, para os poemas sí que hai períodos en que escribo e períodos nos que non escribo. Uh-huh. Iso é así, mas eu que sei, depende, podo estar paseando a escribir, podo estar iso no móvil, ás veces en papéis. Aí nos poemas sí que é diferente, moitos fican inéditos, porque eu só termino por publicar os libros de poesía cando me poño a reler, e sinto que pode fusionarse todo, que todo pasa a ter un certo sentido a través dun título. Iso é o que me pasa. Se me pasa a máis xente, a mí que me pasa. Despois, cos ensaios, porque é unha narrativa, adoraría escribir narrativa, mas non me sae ben. Gañei hai anos algún premio, mas prefiro non reler aqueles textos cos que gañei eses premios. Sí, non sinto que sexa nada bo. Mentre que na poesía, no ensaio... Eso de non reler é como que oculta vídeos no YouTube. Exacto, pois exacto. Entón, sí, pero é verdade que non sinto que sexa, mentre que no ensaio releo digo, era poesía, releo digo, era o que tiña para dicir. Pode ser un poeta humilde, mas era o que tiña para dicir. E no ensaio sí que lle dedico moito tempo, moito, moitísimo, e que no Brán, en realidad, dediquelle moitísimas mañás, e ás bibliotecas, a arquivos, mas tamén adoraría ter unha axuda pública para poder investigar, mas se non a teño, eu, olla, que é certo que non fago tanto como podería facer. Ai, viva a resposta do Gabri. Dixe aquí o Gabri Fuentes, que é encantadísimo. Entón xa tes aí un lector. Pues, obrigado. E iso, que lle dedico moitísimas horas ao ensaio, a este libro, pois iso, que vai polas 1000 páxinas, que tamén é un libro que non hai, cando publique, non é un libro que haxa que ler así todo seguido, porque é un libro de pesquisa sobre a historia da represión do galego. Entón, o que fago é colocar así varios episodios, tal. É verdade que a min o interese tamén me funciona como motor. O de feito de descubrir cousas que eu non sabía, o feito de encontrar... E ás veces, claro, é super bonito. Cando vas a un arquivo e resulta que vas buscar un documento en concreto, eu que sei, pois pasoume no arquivo diocesano de Tuía, estaba buscando un documento en concreto que non estaba onde tiña que estar, buscando por un lado, buscando por outro, e cando encontras, non sei, é unha sensación super bonita, igual que moitas veces buscas e non das encontrado. Non das encontrado, ás veces, porque os arquivos están como están, outras veces porque se perdeu información, outras veces por falta de pericia, mas aí o desexo funciona como motor. E neste libro en concreto, no que ten tantas páxinas, é que me pasou uns meses atrás, de que estaba, iso non me pasou con outros libros, estaba escribindo, tiña a vista moi cansa de estar escribindo,
fun ao baño, collín colirio, botín colirio nos ollos e a seguir e a seguir dándolle. Sí que é certo que as pantallas queiman moitísimo os ollos, eh? Sí, sí, eu sí, sí. Lembro-me lendo algún libro pirata que caía nas nosas mans con moita avidez por ler o final dunha saga, non? E de lelo na pantalla da computadora, así en plan piratiña, despois acabou na nosa librería, non? Pero de primeiras foi como chegou a nos e tal, e de logo facer así, abrir os ollos e ver a franxa que estivera en contacto, máis contacto coa pantalla, vela vermella, toda cos capilares, todos en vermellos. Profundos, e abrías e o resto do ollo blanco. O resto do branco do ollo, branco, pero esa franxa queimadísima. Wow. Uh-huh. É que eso é... Sí, hai que ter cuidado. Decíanos, preguntábanos... un rapaz, que malos son, non anotei os nomes, que como é viver en Lisboa neste momento? Vou che ler tal cual, a ver que tal a pronunciación. Como é viver en Lisboa no momento? Quais lugares son imperdíveis de visitar para quem gosta da historia galega? Claro, da historia galega en Lisboa, pois hai un fundamental que eu fiquei sorprendidísimo porque eu non sabía que existise iso. Aí debo yo, sobre todo, a Gabriel André, que foi varios anos leitor de galego aquí. Esperemos, igual que aquí alguén te estaba pedindo un libro que escribas, Fran, un libro sobre as canles de YouTube galego, este rapazo Gabriel André ten que escribir un libro sobre os galegos e as galegas en Lisboa. Pois, por exemplo, a Capela de Santo Amaro. A Capela de Santo Amaro, resulta que temos un padroeiro, un santo padroeiro dos galegos e das galegas en Lisboa. Está aí na zona de Alcántara e ao seu arredor, até comezos do século XX, facíase unha romaría de galegos e de galegas. É un santo fascinante. Por un lado, porque esa capela foi mandada a facer por galegos que estaban, viñan navegando pola costa portuguesa, naufragaron e dixerlle a Santo Amaro que se os salvaba, que eles lle construían unha capela. Entón, aí esa é a orixe da capela, porque se salvaron. E tamén é interesantísimo, porque Santo Amaro é un santo que non existe. É destes santos que a xente, pois iso, tiña igrexas, tiña a xente, pois tiñalle moita, moita devoción, e, no entanto, non estaba nas listas do Vaticano. Entón, o Vaticano, cando se puxo a ordenar, os santos encontrouse co problema de que non había historia de Santo Amaro. Entón, tiveron que inventarlle unha historia para poder seguir celebrando o santo. Entón, isto de termos un santo propio, é que un santo que serve tanto para crentes como para ateos, porque é un santo que non existe. Entón, parece unha historia lindísima. Eu penso, desde aquí hai un grupo de galegos e galegas que queríamos recuperar o 15 de Xaneiro, como porque era o día de Santo Amaro, e, portanto, recuperarlo como o día dos galegos e das galegas en Lisboa, como foi durante séculos. Aquí, en Vila Nova de Arousa é festivo local, polo que nos están dicindo. Mas, claro, agora coa pandemia non pudemos facelo aínda, mas a ver este ano que ven se podemos recuperar o 15 de Xaneiro como o día dos galegos e das galegas en Lisboa e en Portugal. E Fran, para cando ese libro, entón, sobre as canles de YouTube? Pois, a verdade é que non sei, pero para escribir un libro teria que deixar de facer o que fago en YouTube, entón non sei se me compensa, realmente. Porque penso que a xente que me sigue é como a min, é máis de esperar, de agardar pola película, agardar polo filme, entón, sacar o libro para despois telo que explicar nos vídeos, pois, ao mellor, fago vídeos directamente explicando, pois, claro, teño que facer algo, a verdade, de ir cara atrás, de facer arqueoloxía do YouTube e empezar dende o principio. Algo fixo aquele, no Carballo Interplay do ano pasado, fixo un pouco cara a cultura pop do momento e un pouco cara a mamarrachería, como dicía él, non? Daquela. Unha pregunta que me xurde a min, porque eu nadei cun rapaz que se chama Manuel Souto. Da miña idade, obviamente. Entón, este home estudiou filoloxía galega. Eu no fin de máster ou fin de grao ou non sei para que, fixo un estudo sobre o vocabulario no traxe tradicional galego. Ah. Vale? Que eu atopei
cando comecei a facer os xogos estes de Sabes ou Non aquí no YouTube, que teño uns cantos. Hai uns cantos xogos de vocabulario en galego e toda a pesca, e un ia ser, que non foi, sobre o bestiario da galego tradicional. E cale o meu asombro cando descargo o PDF da Universidade de Santiago de Compostela e vexo autor Manuel Souto. E dixen eu, como? E Manuel Souto estudou comigo e é filólogo, estudou filoloxía galego-portuguesa e despois especializouse en máis linguas, fixo árabe e todo isto, e de feito estivo traballando en Túnez. Pero o tema que me xurdiu a min foi, é da nosa idade, estudou contigo. Eu agora mesmo non me decato. Un rapaz alto que nadaba con gafas. Un alto que nadaba con gafas. Sí, con gafas negras rectangulares, hombre, niño, sí. Eu agora mesmo seguro que o vexo, digo que se non estuvo comigo, pois, a ver, tiven que coincidir por ali. Por ali tivexe lo que ver, seguro. Tiven lo que ver, sí. Era solo, ese era solo a ver si cadraba, pero no. Era por buscar aí un nexo máis preto, non? Pode ser perfectamente. Eu tamén, non sei se é os 43, ou se é a pandemia, ou que, mas é verdade, sinto que estou perdendo memoria, polo menos que fique aquí grabado, que xa, cando vexe isto aos 70, que xa aos 43 me preocupaba por iso. Mas é que é a idade, é a idade. Estou pasando con amigos, cos que me estou reencontrando nestes días, porque a verdade, estou a ter a sorte neste ano de que algúns amigos que non vía desde hai anos, pois que están en Lisboa. Entón son coincidencias moi felices. Entón, contanme cousas, ás veces con detalle, aquel día, Carlos, que fixemos isto, entón te fixeches isto. Entón, eu, nas cousas que me din, eu sinto, recoñézome, digo, eu podría facer iso. Non me lembro para nada Eu de algunhas batallas que me teñen contado así, sempre pregunto, pero estaba sereno ou bebera? Como foi o conto? Estaba bebido ou... Entón, no, estaba sereno. E diste, ai, Dios. Pues, no, é que sí, perdemos memoria. Eu xa lle digo, no, eu primeiro estou contento que me recoñezo niso que me dis. Non o vexo como algo que eu disparatado que eu non faría. Eu podría facer iso. Foi outra das causas pola que comecei a facer isto, Carlos. Por iso, claro, agora, cando chego aos 80, teño todo registrado. Xa, é un revisionar. É listo. Outra cousa que che quería preguntar era se coñeces un proxecto que se chama achave.gal. Achave.gal? De Silverio Carracedo. Non. É que pareceme flipante. Ímolo ter para o ano nestas conversas, pero pideume que non, que por agora non, porque está acabando un vocabulario. Está facendo achave.gal, todo xunto, achave.gal. E está facendo uns vocabularios co término científico, máis todos os termos en lingua galega de cada especie animal e vegetal. É unha pasada. Que bo. É unha pasada. Atopeino tamén a raíz dos xogos buscando vocabulario e tal, atopei iso e dixen, Dios, vaya filón para facer un trivial da lingua. Pero bueno, que é o traballo dunha persoa. Sí. Pois todos os aplausos para él. E ten aí os peixes en revisión e, bueno, é un traballazo, eh? Sí, que útil. Para as escolas isto é unha maravilla, para as escolas infantis, oxe, para todo, mas para as escolas infantis, por exemplo, para os máis pequenos e máis pequenas. Sí, porque además é tan fácil como buscar o termo técnico, non? E con el entras no PDF co buscador, porque son PDFs, entras co buscador no PDF e xa che sae, pum. E pintado en azuliño, creo que en azuliño claro, píntache os que son de Galicia. E o resto, ponchos tal. Teño unha opinión non popular que che teño que manifestar, que é que contra o que di todo o mundo de... Home, o galego e o portugués, linguas irmás. Bueno, é que se eres galego e non entendes o portugués, bueno, algo falla, non? Entón, a min pásame unha cousa, como novo falante, eu entendo bastante ben o portugués, mas hai determinados sotaques de portugués que non dou collido. É dicir, sobre todo os de arredor de Lisboa, que ocluen moito máis moitas das vogais do final da frase e tal, non? Entón, a min pásame, persoalmente, que entendo moito mellor
o portugués brasileiro, uh-huh, o portugués cabo-verdiano, que o portugués de Portugal. Uh-huh. É normal isto ou teño que ir mirar a clínica filolóxica? Ti és da miña quinta, eu son da tua quinta. Uh-huh. Ti lembraste, por tanto, cando comezaron a botar a telenovela Cristal. Perdona, sí, sí. Es que yo... non, acordate da canción do comezo e todo isto. A telenovela Cristal, cando comezaron Carlos a botar... Alberto. Luis Alberto. Carlos Alberto. Luis Alberto. Non me acordo xa. Luis Alberto e Cristina, e mira como me acordo. Non sei, sí, sí. Olla, non me lembro de outras cousas da miña vida e acordo de Luis Alberto e Cristina. Tambén, en fin. Mas eu lembro-me de ler cartas ao director protestando porque non se entendía totalmente ben as cousas que se dicían na telenovela Cristal, porque era un español de Venezuela, que non é tampouco tan diferente, non? Tenía algún vocabulario e cousas así. Como que a xente comezaba a habituarse a escoitar en horarios de máxima audiencia acentos do castelán que eran diferentes, que non se emitía normalmente cousas en España dese estilo. Entón, o extraño é, nos resulta que podemos entender o portugués e a pesar, decatámonos disso, a pesar de que nunca o estudamos. Porque, Fran, cantas horas tiveches de estudo de portugués? Eu moi poucas. Vouche contar unha cousa. Eu presenteime, porque nós temos... Ninguna. Teño un libro de gramática portuguesa na casa e lino un pouco, pero nada máis. Claro. Si eso conta como hora lectiva... Sen estudar nin unha só hora de portugués, sen estarmos habituados a escoitalo máis que cando nós temos interese en escoitar esa música, porque normalmente imos pola rúa, no supermercado non imos escoitar, no coche non imos escoitar, na tele non imos ver, non imos ver libros en portugués vendido en ninguna libraría do país con algo normal. Hai excepcións que venden algúns, mas como algo normal, ninguna só libraría do país, ningún só quiosco vende con normalidade ningún xornal ou revista portuguesa, e a pesar disso, hai algúns que non entendemos e a maioría entendémolo. Iso non. Imagina como sería a cousa se estivéssemos habituados a esas cousas que eu dixen que non acontecen nunca, que acontecesen un pouco. Non? Despois, eu quero indicar que tamén a moita xente brasileira acontecelle tamén, cando escoitan o portugués de Lisboa, que nos entenden mellor aos galegos e as galegas que aos portugueses de Lisboa. Sempre vou contar esta historia. Non sei se está agora un amigo brasileiro vendo, sei que antes estaba. E cando ele chegou a Lisboa, non coñecía moito tampouco da cultura portuguesa, porque no Brasil en xeral tampouco non coñecía. Ou seja, como algo global, xeral, pois non é... Non hai música portuguesa normalmente no Brasil. E cando lle puxen a Salvador Sobral, dixen, ai, os nosos... Puxen algún dos cantores, tanto do galegos e galegas, como portugués e portuguesas, de que eu máis gostaba. E puxen a Salvador Sobral, que eu son super fan de Salvador Sobral, estou moi triste porque esta semana que ir a un concerto del non hai xa billetes para ir. Mas, en fin, poñolle a Salvador Sobral, pregunta del. Ah, un cantor galego, non? Como el non entendía ben o que dicía Salvador Sobral, pensaba que Salvador Sobral, e no entanto parecía... O brasileiro non entendía o portugués europeo. Exacto, e pensaba que, por tanto, tiña que Salvador Sobral cantaba en galego. Un brasileiro, sabes, unha persoa moi culta, non, que non era... Non. E despois, Camilo Nogueira ten contado como, cando era eurodeputado, como había asesores do presidente Lula que dicían, ah, os galegos, sí, os galegos entendemos moito mellor que cualquier portugués. Non. Sí, porque pasaralle o mesmo camín, é dicir, é que ao final o portugués de Portugal o cluen fan tantas omisións. O de Lisboa e o dos Azores. Sí. Os Azores tamén ten as súas dificultades. Pásalle tamén, sí, bueno, nos Azores tamén me gustou, sí, que tamén estiven. Mm. Pero pásalles un pouco como os ingleses de Londres co inglés. Claro, exacto. Que falan ese dialecto que teñen, ese cockney, que van facendo todo moi gutural e ao final custa moito entender, sí, ese tipo de slangs, ¿no? Ese tipo de dialectos. Chamar a atención ao feito de que eles poden falar dunha forma diferente, mas despois cando escriben a galega. Porque nós temos tantos debates sobre como hai que escribir o galego. Que o galego ten que ver tutu, pois parece a ortografía máis próxima á Real Academia Española ou a ortografía máis próxima, non, o portugués histórico e o galego portugués histórico. Eles, no entanto, eles poden dicir Frida. Escriben ferida.
como pronunciamos nós. Poden dicir liberdade. Escribe liberdade, como pronunciamos nós. Poden dicir João e Maria, mas escriben E, como pronunciamos nós. Ai, que gracia me fixo agora que diz João e Maria. Claro, o de, o de, legal, a película de os lisboetas. A película de Hansel e Gretel. A película de Hansel e Gretel, que sacaron aí hai uns anos. Esta que sacaron moderna, unha peli moderna de Hansel e Gretel, en Portugal é João e María. Ah, pois pues non sabía, non sabía. Claro, claro, é moi gracioso cando João e María, sí. Son sí, Hansel e Gretel. Claro, que pode ser o conto tradicional. Eu que tamén, claro, non sei como sería no noso caso, porque miña avoa, é que eu tamén aí sí que perdín a memoria, porque eu lembro que miña avoa me contaba as historias deles, de do que despois na escola aprendemos como Hansel e Gretel, mas, no entanto, ela non lles daba eses nomes. E non sei se lles daba outros tampouco. Eu penso que son adaptacións. Eu é que tive moitos... Folclore europeo, e despois nos moitas veces aprendemos polas recompilacións dos irmáns Grimm, e tal, esas cousas. Eu pola cousa que recordo os contos da miña avoa, era que a ver se non fallo. O pai de miña avoa era ferreiro. Tiña unha ferrería abaixo na casa de abaixo, por dicirlo así, non? Na casa vella, chamábanlle alí, pero era a casa onde se criara miña avoa. E todos os contos que me contaba miña avoa de neno, eu lembro ata os 6 anos, dormía na mesma cama que miña avoa, porque miña avoa morreu yo home cando eu tiña 2, morreu meu avó cando eu tiña 2, eu non coñecín a meu avó realmente, non lembro a meu avó máis que en fotos, e todos os contos que me contaba a miña avó antes de dormir eran do Demo e o Ferreiro, que despois, curiosamente, atopei a película esta vasca que hai de el Demonio e el Herrero, que alucinei porque é o conto que me contaba a miña avó, é dicir, unha historia do País Vasco, que é unha lenda no País Vasco, que é un ferreiro que encarcelou un demo, no, que o amarrou tal, e claro, para despistar o demo que botaban, pois garbanzos ou area, ou porque o demo sentía unha atracción irrefreable a contalo todo. Entón, mentres contaba, non te perseguía, entón podías escapar do demo se lle tirabas algo o chan que tibera que contar. Parecen os multimillonarios de hoxendía, non? O seu afán por contar o último euro que nunca van gastar na súa vida, que a vida non lle dá para gastalo. Resultárame moi, moi curiosa esa historia. Cando atopei a película, dixen, ostris, tío, por que non me daría por gravala daquela? Claro, eu daquela non gravaba nada, era todo festa e listo. Pero bueno. Sí, mas que bo. Porque ao final estamos conectados, claro. Iso é así. E a che facer, quedanme dúas preguntas no tinteiro. Muy bien. Facer. Unha delas é, falaxe con Carlos tamén disto e máis noutra conversa que vin. Foi no ano 83 cando se lle quitou o H ao Ola. Porque eu lembro estudar en EXB o Ola, o saúdo, con H. Eu non sei en que... Claro, depende... No convenio este que houve no 83 ou foi máis adiante? No 89, o que pasa é que, claro, hai que pensar que o proceso de estandarización do galego fai que, como normativa oficial, é do ano 82. Entón, mas, no entanto, hai outras tentativas e outras filosofías diferentes para estandarizar o galego, e iso sí que fai aquelas persoas que xa ollaban para o galego histórico que ten continuidade no chamado portugués, xa ven que aí non leva H porque non ten sentido etimolóxico, non ten sentido... Pero ti lembras estudalo no colexio de pequeno con H? O que pasa é que no colexio case non estudaba galego no ensino primario. Vale. Entón, entrou tarde, eu souben anos despois que houbera protestas do BNG e da Mesa, despois de que desde que se creou para que pudésemos estudar nesa escola tamén entrase o galego, onde éramos, xa digo, a inmensísima maioría. Todos da miña parroquia galego falantes. Algúnas persoas do centro de Ribeira falaban castelán, mas era unha minoría moi, moi reducida. Mas, no entanto, en sí non era en castelán. Entón, eu non sabería dicir con esa actitude cando a Real Academia Galega ratifica que Ola pois teña que manter a lógica de ser sen H. Iso sí que non sabería dicirlo con esa actitude.
máis que toda a lógica é que o galego non o teña. É como hai cousas como o sinal de interrogación e de admiración, o de que é certo que é unha normativa sí. do ano 2003, como normativa oficial da Real Academia Galega. Outros profesores e profesoras lingüistas, a Academia, a Asociación Galega da Lingua, a Asociación Sociopedagógica Galega, varios profesores e profesoras xa teñen defendido que debería ser só o final, porque o que non pode ser é que se copie o castelán até tal punto que un invento do castelán, porque é un invento do castelán, darlle a volta ao sinal de interrogación e de admiración, é un invento do castelán totalmente lexítimo do século XVIII, é que a propia Real Academia Española se queixaba porque tardou en que lle fixesen moito caso. Entón, só fai o castelán en feito, linguas... Feito, téndese a eliminar nos WhatsApps e en todo isto, téndese a eliminar ese símbolo. Exacto, efectivamente, desde que hai as conversas inmediatas, a xente tende a deixar de utilizarlo en castelán, e pode ser que no castelán no futuro pase a ser tamén opcional. Mas nese tipo de cousas, eu tamén penso que habría que reflexionar sobre o ñe, o L dobre. Eu penso que non ten moito sentido que manteñamos as grafías do castelán nese sentido, que a Real Academia Galega debería valorar esa mudanza. Non, aí a propia Lei de Normalización Lingüística di que as mudanzas na normativa do galego teñen que ir conforme avance o proceso de normalización. E a nos vai nosa vida tamén ir orientando iso no sentido de voltarmos á fonte limpa de onde vimos e de colocarnos tamén a nivel internacional dentro dun sistema lingüístico máis amplo, onde temos a nosa propia personalidade, temos o noso propio xeitiño, a nosa propia historia, mas, no entanto, cousas que son fácilmente harmonizables, ou, por exemplo, o tema da acentuación. Eu penso que continúa a ser algo extraño que nos manteñamos o sistema de acentuación no galego exactamente o mesmo sistema de acentuación que no castelán. E iso habería que irlo pensando. O galego ten 7 vogais, non ten 5. O castelán ten 5. Claro. E, por tanto, aquí ten un sistema de acentuación como ese. Mas que nos manteñamos exactamente o mesmo sistema de acentuación que o castelán, excepto nas palabras improbáveis, es que terminan en acento decrescente, adeus non se acentúa cando en castelán teria que acentuarse, probáveis acentúase cando en castelán non se acentuaría, excepto eses dos casos, e animais, etc., excepto eses os referidos ditongos decrescentes, no resto temos, agora penso que mudou a redacción da Real Academia Galega, mas cando eu estudaba filoloxía galega, cando Manuel Souto estudaba filoloxía galega tamén, por tanto, a norma da Real Academia Galega puña literalmente que se seguía os criterios de acentuación do castelán, así con todas as letras. Pois non, o galego non é un dialecto do castelán, o galego ten un propio sistema fonolóxico, entón eu penso que esas cousiñas son boas, porque aparte é cousas que se adecúan máis ao noso propio xeito de falarmos. Eu podría seguir dicindo cousas, mas non quero ser pesado tampouco, que moita xente non. Mas eu creo que hai cousas que son simples de mudar, non? Que a Real Academia Galega admita máis o vocabulario que a día de hoxe consideran lusismos e que non son lusismos. Non? E que, ademais, se o fosen, pasarían a nutrir unha parte que nos interesa do galego, mas que non o son. A bolacha, da que antes falábamos, as bochechas, non? Son palabras... Para iso, entón, como debo, por exemplo, entón, nese aspecto, en troques de consultar o dicionario da RAC, por exemplo, consultar o de Estraviz? Que o dicionario da RAC moitas veces pénsase que as palabras que non aparecen no dicionario da Real Academia Galega non son correctas, e iso non é así. O dicionario da Real Academia Galega segue sendo, a día de hoxe, oxalá corrixan iso, non? E penso que hai moita xente na Academia Galega interesada en que se corrixa iso, así mo teñen feito chegar, e agora mesmo é case como un dicionario de peto. Son moi pouquiñas as entradas que ten. Hai moitas palabras que utilizan con normalidade membros da Real Academia Galega e que non están no dicionario da RAC. Entón, iso xa dá motivo para reflexión. O dicionario de Estraviz, nese sentido, é un dicionario moito máis amplo. Non só a cuestión da dimensión lusófona, é que entra en moitas palabras que se utilizan en moitas aldeas e que aparecen aí. Palabras que ás veces son coincidentes con termos de São Paulo, de Lisboa, etc. Mas, o que nos acaba de dicir aquí.
Entón, aí a Real Academia Galega ten... Madialevo que nos di que no dicionario da RAC non aparece nin a palabra agueiro, que é unha das palabras unha das plataformas educativas da Xunta. Claro, entón, o problema é que despois cando lle preguntas a algúns académicos ou académicas, di, non, se nós non dicimos en ningún caso que, que as palabras que non aparecen no dicionario non sexan normativas, non o dirán. Mas moita xente pensa que se non aparecen nese dicionario non son normativas e deixan de usalas. Entón, aí eu penso que ten que ser un reto moi importante para a Academia Galega. Ademais, contan con fondos para facer iso. E, entón, era bo que o fixesen. Bueno, pois a última pregunta que che vou a facer é a última pregunta e agora basta de mollar. Que canle de YouTube te sorprendeu no último mes ou nos últimos dous meses, este verán? Que canle de YouTube me sorprendeu este verán? Sí. Cuidado aí. Agora a cabeza non é unha canle galega. Entón, pois mesmo, que máis dá? Pois, eu preguntábache por unha galega, pero dima. A dun médico lisboeta que a pena que lle pongo o nome en inglés, Portuguese with Leo. Entón, é un médico lisboeta que decidiu deixar de ser médico para dedicarse a ser guía turístico e ensinar portugués de Portugal. Entón, fai vídeos moi clariños, falando moi devagariño, con moita expresividade. Parece un vídeo moi aconsellable para aquelas persoas que queiran habituarse, olla, o sotaque lisboeta, non? El di, porque hai moitos vídeos para aprender, moitas canles de YouTube para aprender portugués, mas a maioría son de persoas do Brasil. Claro, pensemos que o Brasil, o portugués que máis estuda no mundo é o portugués brasileiro. Entón, el di, mas non existía ninguna canle en YouTube, ninguna, para aprender portugués europeu. Entón, decidiu creala a el. Pareceme iso moi expresivo, moi simpático e foi así. Que guai. Dos que... Pois mira, temos aí esa proposta para Eva que está estudando portugués. Aí lle queda a proposta final de o Carlos Callón que lle di Portuguese with Leo. Sí, apenas quero falarte porque, bueno, tamén teño eu a Lobeira Today, é dicir. Mas xa coñecía Dantes, dixéchesme deste verán. Sí, claro, porque depois tamén penso mozos e mozas tiktokeiros, que pois supoño que tamén fan cousas no YouTube, mas claro... Sí, que, a Prado Rúa... Claro, é que Prado Rúa... É que xente incrível do que fan. Ou agora, por exemplo, Sara Seco, Real, no TikTok, está facendo uns vídeos diarios onde conta o seu día a día. A verdade é que estou mirando a ver cada día o que fixo o día anterior. Entón, quero dicir, o que pasa é que non sei se despois o sobe a internet, non a internet, perdón, a YouTube, mas... Hai xente facendo cousas. Carlos, moitísimas grazas, porque tiven a inmensa sorte e o honor de ter unha clase personalizada de lingua galega con todas as cousas que contache de ti e todo o que soubemos de ti que non estaba noutras entrevistas ou noutras conversas. Foi un prazer inmenso poder falar contigo este tempo. O prazer foi meu, de verdade. Obrigado. Agardo non te cortara moito tampouco, xa saíuche aí un bolo para o Gabri Fuentes, que che vai ler aí un dos teus poemas. E obrigado tamén a él, xa que riquiño, a verdade que fortuna. Voulle dicir, imoslle dar as boas noites a profa, non sei se acabas de chegar agora ou se te vas. Mas difundiu a conversa no Twitter. Sí. A Madialevo, que di que para min apenas foi chegar tarde, voulle dicir que isto queda aquí no Twitch para velo. E se non queredes velo en Twitch, tal cual o vedes, vai acabar no YouTube. E posiblemente en podcast. Pero os podcast levanme máis tempo porque teño que editarlos especialmente, entón non teño tempo xa para tanto. Pero teño que pasar que ainda teño que meterme nesta rede desde a que estou falando, que me facilitaches moito a vida. Teño que meterme. O que pasa é que son tantas cousas que non dá... Pero o que? No Twitch. Onde tens que meterte? Pois,
Ah, bueno, sí, sí. Bueno, díxoche, un dos teus alumnos díxoche, que pasa que está moi arriba, non, non podemos chegar ao comentario, mas díxoche, profe, eres moi buen streamer. Ah, sí. Ollo aí, eh. Ollo aí, aí o deixo, eh. Pues Carlos, o mérito, non digo nada. O que pasa é que... Pero onde está? Ay, que... O mérito é de aquí, non está. Non, non meu. Digo, o tema é que cando te metes nisto xa non escribes, eh. Xa, si non, non dá vida para todo, non dá vida para todo. De parte, non dá vida para todo. Aulas, non dá... Claro que xa comezamos un mes. Bueno, pois, iso, dito, foi un prazer. Como digo sempre, a vos non imos rematar aquí, mas voume despedir para a xente e despois facemos a raíz. Como digo sempre, vémonos noutra e apertas. Apertas. Pois agora imos facer, porque esta parte é susceptible, se sale algo gracioso a partir de agora, podémolo cortar e poñelo de premio contra o final. Mais, agora imos facer unha raíz que lles prometín a semana pasada, pero a semana pasada non puido ser baixo ningún concepto, a rapazada de ciencia e tal. Entón, imos facer a raíz, a ciencia... E agora non sei de que me estás falando, co de a raíz. Unha raíz é que agora... Imos a saltar a canle de ciencia tal con 12 espectadores que temos por aquí, pois en canto se unan á raíz, no, pois non me deixa dende aquí. Sí, é un traslado, un asalto. Imola facer dende aquí, entón. Iniciar raíz hacia. Vou aprendendo. Agora parece que eu son dunha son moito máis vello que a ti. Licos, Pilar. Vale, pois xa estamos, ímonos para a raíz. Jo, Madia Levo de unos aí 100, sabe Dios, de esos. Qué guay. Sí, decía o Madia Levo que para o Twitch en galego sería un fichaxe de luxo. Pues obrigado, tenéis que... Si nos fomos xa... Porque vou estar con Streamlabs, non sei. Sí, sí, no, ti sigues conmigo. Mas, bueno, en fin. Xente, se estades ainda aí... Idevos vos pola vosa conta e decides que eu vos mandei, pero que non iba a cousa. Algo tiña que fallar hoxe.